Ben, bo día a todos e a todas. Antes de empezar co pleno da sesión ordinaria de novembro de 2025, imos a dar lectura á declaración institucional polo Día Internacional contra as Violencias Machistas. Nesta ocasión, a lectura corre a cargo de dona Gema Rial Rodríguez, decana do Ilustre Colexio da Avogacía de Pontevedra, en representación da quenda do oficio de violencia de xénero. Esta é unha actividade máis da campaña municipal do 25N baixo o lema "Deixemos de contar vítimas e contemos maltratadores", na que se pon o foco nun dos principios básicos do feminismo, que é estar sempre do lado das mulleres que denuncian, sexa quen sexa o agresor. Ten a palabra dona Gema Rial Rodríguez. Bos días. Con motivo do Día Internacional da Eliminación da Violencia contra as Mulleres, o Concello de Pontevedra e, no seu nome, o Ilustre Colexio Provincial da Avogacía de Pontevedra expresa o seu máis firme e rotundo rexeitamento a toda forma de violencia de xénero e reafirma o seu compromiso coa defensa dos dereitos fundamentais, a igualdade efectiva e a erradicación desta lacra social. A violencia de xénero non é un problema privado, é unha violación dos dereitos humanos que interpela a toda a sociedade. Desde o noso colexio reafirmamos o noso compromiso coa formación especializada da avogacía, coa atención xurídica gratuíta e profesional ás vítimas, coa colaboración activa con institucións, corpos de seguridade e entidades sociais, coa sensibilización da cidadanía e a promoción dunha cultura de igualdade. Este compromiso baséase nun sólido marco normativo. A Constitución Española, artigos 14 e 9.2, garante a igualdade ante a lei e a obriga aos poderes públicos a promover as condicións para que a igualdade sexa real e efectiva. A Lei Orgánica 1/2004 de Medidas de Protección Integral contra a Violencia de Xénero establece un sistema integral de prevención, protección, sanción e reparación. A Lei Orgánica 3/2007 para a igualdade efectiva de homes e mulleres reforza a transversalidade da perspectiva de xénero en todas as políticas públicas. O Convenio do Consello de Europa sobre prevención e loita contra a violencia contra as mulleres e a violencia doméstica, conocido como o Convenio de Istambul, ratificado por España no 2014. O Pacto de Estado contra a violencia do xénero do 2017, acordo institucional que reforza a coordinación entre administracións e a dotación de recursos. A Lei 11/2007 do 27 de xullo e a Lei Galega para a Prevención e o Tratamento Integral da Violencia de Xénero. A continuación, facilitamos algúns datos que avalan o noso compromiso. O Ilustre Colexio Provincial da Avogacía de Pontevedra conta con unha quenda de oficio especializada de asistencia ás vítimas de violencia de xénero nos 11 partidos xudiciais que comprenden a demarcación territorial do noso colexio: Pontevedra, Cambados, Cangas, Lalín, A Estrada, Caldas, Tui, Pontareas, O Porriño, Vilagarcía e Marín, prestado por 221 profesionais da avogacía os 365 días do ano. Isto significa que en cada partido xudicial hai sempre un profesional da avogacía especializado en violencia de xénero, de garda, para acompañar e asistir á vítima desde a interposición da denuncia e ao longo de todo o procedemento xudicial, orden de protección, xuízo rápido, dilixencias previas, vista oral e fase de execución, quebrantamentos de medidas cautelares ou sentenzas, así como en todos os procesos que teñan relación, deriven ou sexan consecuencia da súa condición de vítima: divorcios, liquidación da sociedade de gananciais, divisións de bens comúns, temas laborais ou administrativos. A vítima conta co mesmo profesional da avogacía para evitar a vitimización secundaria,
que supón ter que relatar e revivir a súa situación persoal moitas veces moi dura, ante distintos profesionais que, noutras circunstancias, lle serían designados por xustiza gratuita en cada procedimento. Son 11 abogadas e abogados do noso colexio os que están todos os días do ano, ás 24 horas do día, atendendo a garda de violencia de xénero, o que supón 4.015 gardas ao ano. Queremos poñer en valor a prestación deste servicio por parte da Avogacía, con unha dedicación exemplar, mal remunerada e moi exixente, sen apenas incidencias ou queixas nas vítimas, o que demostra a excelente calidade coa que profesionais da Avogacía prestan asistencia. As gardas realízanse por días, 24 horas, e por semanas completas, 24 horas durante 7 días. É un traballo moi exixente pola situación das vítimas que require gran dedicación e pola formación especializada necesaria e, como xa dixen antes, mal remunerado. Ata o 28 de outubro de 2025 realizáronse un total de 641 asistencias nos 11 partidos xudiciais do ámbito territorial do colexio, das cales 124 corresponden ao partido xudicial de Pontevedra. As vítimas de violencia de xénero teñen dereito a asistencia xurídica gratuita con independencia dos seus ingresos dende 2013. Os profesionais da Avogacía adscritos á quenda de oficio dispoñen de un marco de actuación ampliado dende o 3 de outubro de 2025, xa que, segundo o artigo 2H da Lei 1/1996 do 10 de xaneiro de asistencia xurídica gratuita, as mulleres e menores vítimas de delitos contra a liberdade sexual, mutilación xenital femenina, matrimonio forzado ou acoso con connotación sexual teñen reconocido o dereito a asistencia xurídica gratuita con independencia dos recursos económicos dos que dispoñan. Desde o colexio e en representación do Concello de Pontevedra facemos un chamamento á implicación activa da cidadanía, das institucións e dos medios de comunicación para erradicar o machismo, protexer as vítimas e construír unha cultura de igualdade, respecto e xustiza, porque unha sociedade democrática non pode tolerar a violencia contra as mulleres, porque o silencio fainos cómplices, porque a Avogacía está e estará sempre ao lado dos dereitos. A violencia contra as mulleres, polo feito de selo, constitúe unha grave violación dos dereitos humanos. É unha realidade que vulnera a dignidade, a liberdade e a vida de milleiros de mulleres no noso país e no mundo. Como profesionais do dereito, temos a responsabilidade ética e xurídica de actuar e asumimos o compromiso de facelo con dilixencia, sensibilidade e rigor na atención ás vítimas, contribuindo activamente á construción dunha sociedade libre de violencia. Agradezco a vosa escoita. Moitísimas grazas. Imos a empezar o pleno ordinario de novembro de 2025, disculpando a asistencia de Guillermo Juncal, que non pode asistir por motivos profesionais. Empezamos co primeiro punto do día, que é a aprobación dos borradores das actas da sesión ordinaria de 20 do 10. Señor secretario, mellor dito, pregunto, non hai intervencións. Se non hai intervencións, queda aprobada a acta por unanimidade. Pasamos á parte resolutiva. Punto 2, proposta de incoación de procedimento de reintegro da xustificación da asignación do Grupo Político Ciudadanos ano 2020 por caducidade do expediente. Señor secretario, ten a palabra. Señor alcalde, bos días. O presente asunto ditaminouse na Comisión de Economía e Facenda do 12 deste mes favorablemente e por unanimidade dos seus membros.
Moitas grazas, señor secretario. Alguna intervención? Non hai intervencións. Sométese o asunto a votación. Votos en contra? Ningún. Abstención? Ninguna. Votos a favor? Apróbase por unanimidade das concelleiras e concelleiros presentes. Punto número 3. Ratificación da súa inclusión por urxencia. Señores portavoces. Sí. Ratificación da aprobación dos informes municipais remitidos como alegacións ao Plan Estruturante de Ordenación de Solo Empresarial do Parque Empresarial de Fraga Moreira no Concello de Pollo. Hai informe? Non hai informe. Ten a palabra o señor Oubiña Piai. Vai. Agora sí. Moitas grazas, señor alcalde. Moi bo día a todos e máis a todas. Pois ben, como se comentaba, no marco do plan do Parque Empresarial de Fraga Moreira en Pollo, solicitouse-nos informe por parte da Xunta de Galiza. Emitíronse dous. No primeiro deles, referido á Oficina Técnica de Planeamento e Xestión Urbanística, a técnica municipal indica que se comproba que existen elementos catalogados, dúas mámoas de Cabaleiro e o cruceiro de Casal do Mendo, e que, polo tanto, deberán terse en conta pola legislación sectorial en materia de patrimonio. Así tamén se observa que o camiño de Fraga Moreira, que actualmente se atopa pavimentado en terra no tramo que atravesa o Peose, intégrase tamén dentro do plan cunha zona verde e considérase por parte desta técnica que é importante manter ese camiño e integralo adecuadamente no plan previsto, dándolle continuidade. Por outra banda, no informe referido á Oficina Técnica de Medio Ambiente, Infraestructuras, Enxeñería e Servizo, divídese o informe en dous apartados. Por unha banda, no relativo ao abastecemento, onde se indica que hai que afirmar que a infraestructura actual coa que se suministra auga en alta ao Concello de Pollo desde o Concello de Pontevedra é suficiente para o incremento previsto pola creación deste polígono, pero que se deberá actualizar as concesións outorgadas por Augas de Galiza ante esta nova demanda. E, no referido ao saneamento, no propio plan se indica que se prevén levar as augas residuais xeradas polo polígono industrial ata o bombeo da Seca. Posteriormente, desde a estación de bombeo da Seca, as augas residuais bombearíanse ata a Ebar de Froiz, que a súa vez se impulsarían nesta ocasión cara a Edar dos Praceres a través do emisario submarino. Unha vez cruzada a ría, aí entroncaría co colector xeral treito Cocheras e Edar dos Praceres. Neste treito, como xa temos indicado en múltiples ocasións desde este Concello, a infraestrutura non é capaz de asumir máis caudal, pois existe unha diminución de diámetro e unha lixeira contrapendente como consecuencia da reposición levada a cabo pola Xunta de Galiza con motivo de execución do enlace de Mollabao. Por iso, o técnico municipal conclúe que haberá que corrixir dita situación para poder admitir o incremento de augas residuais xerado polo polígono. Mas isto semella que está en plans de arranxo por parte da Xunta e agardemos que sexa así pois para poder avanzar neste polígono de Fraga Moreira. Pola miña parte, nada máis. Moitas grazas, señor Oubiña. Algúnha intervención? Se non hai intervención, sométese o asunto a votación. Votos en contra, ningún. Abstencións, ninguna. Votos a favor, 24. Apróbase por... concreto. Faltan 3. Pois 22. Bueno, pero agora mesmo faltan 3. O sea, 25 menos 3, 22. Como faltan 3? Onde están os 3? Faltan 3 do PP. Vale. 22 apróbase por unanimidade das concelleiras presentes e concelleiros presentes na sala. Punto número 4. Ratificación da súa inclusión por urxencia. Señores portavoces, de acordo. Proposición do Grupo Municipal do Partido Popular relativa a 57, emendada polo Grupo Municipal do PSDG-PSOE nos termos acordados na Comisión Informativa de Mobilidade de 11 de 11 de 2025. Señor secretario, ten a palabra para ler o ditamen da Comisión. Ditame... Hai ditamen. Bueno, explico. Explico. Estritamente non existe ditame porque non se votou a proposta emendada
existe unha emenda que agora mesmo se somete, ratificada por urxencia, xa admitida esta urxencia ao Pleno, e ao mesmo tempo existe unha emenda engadida posteriormente polo grupo do BNG que haberá de ser tratada porque mantivo o prazo de antelación preceptivo. Ben, pois, moitas gracias. Ten a palabra o señor Domínguez Artime. Muy buenos días y quiero empezar saludando a todos los vecinos que hoy se han incorporado a este pleno de Pontevedra. Pues hoy, 17 de noviembre, es un día muy importante para el pleno de Pontevedra, porque hoy vamos a tomar en este pleno, y estoy casi convencido que por unanimidad, es decir, por el acuerdo unánime de todas las partes, una decisión política que no es otra que la de paralizar el proyecto actual de la A57. Mejor dicho, instar al Gobierno central a paralizar la A57. No les voy a mentir si les digo que no es una decisión sencilla, es una decisión valiente, es una decisión justa, una decisión que va a terminar probablemente con años de sufrimiento de muchas familias, pero no es solo una decisión para el sufrimiento de las familias, es una decisión para terminar con un despilfarro absolutamente innecesario. Como todos ustedes saben, la 57 iba a ser una circunvalación que iba a rodear la ciudad de Pontevedra y que iba a liberar de tráfico al centro urbano. Un proyecto diseñado en el siglo pasado que se atascó demasiado tiempo. Y desde entonces lo que nos estamos encontrando es con un proyecto multimillonario que tiene las siguientes características. En primer lugar, ha perdido toda su utilidad. En estos momentos, el tramo que hay no tiene ni el tránsito esperado, no da servicio real y no tiene ningún tipo de sentido. Y además, el recorrido propuesto para las fases 2 y 3 no va a mejorar este tráfico ni va a retirar coches del centro de la ciudad. Por lo tanto, carece de sentido. Y además, al ritmo que llevamos, probablemente, cuando estuviese terminado, podría ser el 2040, 2050, pues el nivel de inversión sería disparatado para lo que, repito, una utilidad muy baja. Hemos comprobado, además, recientemente que la puesta en funcionamiento del tramo actual pues no solo es que haya solucionado problemas, sino es que ha generado muchísimos problemas. Y si no, que le pregunten al alcalde de Vilaboa, que lo ha certificado abiertamente. Por todos estos motivos, desde el Partido Popular creemos que esta inversión carece de sentido en la Pontevedra del 2025, porque se ha desvirtuado. Y nosotros hacemos lo que creemos que es lo mejor para los pontevedreses. Nos hemos reunido en numerosas ocasiones con los vecinos, con las asociaciones de afectados. Incluso, en muchas ocasiones, hemos recorrido las zonas que se veían afectadas en las parroquias de Bora, Sebe, Verducido, y hemos podido comprobar in situ la situación. Además, hemos hablado con técnicos que creen que en este momento no solo no es útil esta vía, sino que carece de sentido y que continuar con la inversión sería un desperdicio absoluto de dinero público. Es más, en estos momentos la mal llamada circunvalación tendría absolutamente ningún sentido si conseguimos otro punto que se lleva en esta moción, que es que se abra la autopista y sea gratuita para todos. Esto ya haría absolutamente inútil esta carretera. Por ello, después, y lo tengo que decir así, de una profunda reflexión del partido, después de valoraciones con los afectados, después de estudiar una infraestructura desfasada con el tiempo, con más perjuicios que beneficios, desde el Partido Popular entendemos que se debe solicitar desde este pleno, y yo agradecería que fuese por unanimidad, que la A57 deba paralizarse. Pero es verdad que hay un tramo hecho y intentamos ser prácticos desde el Partido Popular, intentamos siempre aprovechar lo que hay. Bueno, pues como todos ustedes saben, la Xunta de Galicia de Alfonso Rueda ha hecho una apuesta importante ya en estos presupuestos del año 26 para apostar por el empleo y por la industria con una ampliación del polígono del Campiño. Bueno, pues con esta ampliación de 11,6 millones en este año, que va a acabar con una ampliación de 160.000 metros cuadrados, entendemos que habiendo un tramo de carretera ahí, a 3 kilómetros, pues sería lo lógico y sería lo razonable unir la A57 con el polígono del Campiño para
retirar vehículos industriales. Creemos que es lo lógico y creemos que es lo adecuado y por eso lo llevamos. Por eso nuestra moción solicita al Gobierno de España la ejecución de la conexión directa del tramo de funcionamiento de la A57 Vilaboa-Armida con el polígono industrial de Ocampiño, así como su conexión con la A57 en Vigo, que se archiven los trayectos 2 y 3 del proyecto de la A57, que se destine el coste que supondría la continuidad de la A57 a ejecutar otras actuaciones en Pontevedra y un cuarto punto que sería para la liberalización y gratuidad de la autopista AP9, que, como digo, sería aprovechada como verdadera circunvalación en el tramo Pontevedra-Barro. En fin, esta es la propuesta que nosotros teníamos consensuada con los vecinos y creo que es absolutamente lógica y coherente y es lo que tenemos que decir. Pero es cierto que, aunque mantener una infraestructura millonaria no tiene sentido y que no va a generar más que problemas, esta moción ha tenido enmiendas y yo agradezco profundamente las enmiendas de los partidos políticos que lo han hecho aquí. Tengo que decir, en cuanto a las enmiendas del Partido Socialista, solo me gustaría hacer una corrección in voce, y es que nosotros nos sentiríamos más cómodos que donde dice Xunta de Galicia pusiese administración competente. Espero que lo puedan aceptar, lo hago en voce, porque, por otro lado, todo lo que aporta el Partido Socialista lo entendemos como algo que suma y enriquece la moción, por lo que nos parece bien y creemos que es positivo incluso para enriquecer el texto que nosotros hemos presentado y para alcanzar esa ansiada unanimidad. En cuanto al BNG, lo que pide también tiene cierta lógica, no vamos a decir que no. Se pide en esta misma moción que se amplíe una carretera que ejerza de circunvalación, la carretera que acaba en Bora. No tenemos ninguna duda de que la Xunta pueda acometer esta ampliación. Además, en la misma moción va que con la cantidad de dinero que se va a ahorrar el Estado probablemente puedan llegar a un acuerdo para que el Estado acabe financiando esta ampliación y que la ejecute la Xunta de Galicia. Le doy la bienvenida al BNG, al consenso y a la lógica y lo agradezco profundamente, pues durante muchos años estuvieron en una posición distinta y hay que agradecer que en estos momentos digan públicamente que la A57 no tiene sentido. Por lo tanto, no es habitual que en esta sala haya consenso, no es habitual que haya unanimidad y por eso digo gracias. Gracias a los vecinos, gracias a todos los partidos políticos que han enriquecido esta moción, pues hoy aquí, fruto de una moción del Partido Popular de Pontevedra, vamos a dar un paso firme, un paso más, pero probablemente el más firme que se ha dado en los últimos años para enterrar políticamente la A57. Y se da un mensaje de aliento a muchos vecinos que veían que su parroquia y hasta 200 construcciones estuviesen en peligro. Desde el Partido Popular pensamos en la ciudad del futuro. Desde el Partido Popular siempre tomamos medidas después de hablar con los vecinos. Y desde el Partido Popular hoy creemos que es un gran día para Pontevedra porque es un día de celebración, el día en que se entierra la A57 en este pleno de Pontevedra. Muchísimas gracias a todos. Moitas grazas, señor Domínguez. Señor Puente Rivera, ten a palabra. Moi bo día a todos e a todas, especialmente tamén aos veciños e veciñas que hoxe nos acompañan e moitas grazas, señor alcalde. Nós, desde o Grupo Socialista, xa é público e é notorio, porque xa o fixemos na comisión e tamén o saben os veciños e veciñas, imos votar a favor desta moción e, por tanto, como xa fixemos tanto en mocións que vieron a este pleno, como, sobre todo, co noso traballo a marxe deste pleno como Grupo Municipal, imos traballar e imos facer todo o posible para que ese sinsentido que o trazado da A57 por Bora e por Xeve non se execute e podan atenderse as reclamacións dos veciños e veciñas. Pero ese consenso e esa boa noticia de que podamos estar unidos traballando nun tema tan importante como este, eu creo que non debe ocultar tampouco a realidade. E eu a verdade é que cando vin a moción do Partido Popular, o primeiro que sentín foi perplexidade con ler o que estaba lendo nesta moción, non? E acordábame que eu sempre estudiei que o maestro do surrealismo era Salvador Dalí
e desde hoxe, non sei se é pola Bienal de Arte ou por levar as competencias de cultura na Diputación de Pontevedra, pero casi Rafa Domínguez está ao nivel, non? Porque di a moción que a autovía 57 é unha infraestructura proxectada no ano 2003. Isto é verdade, foi proxectada cos gobernos do Partido Popular e de José María Aznar. Que no ano 2005 se constituíu unha mesa de traballo formada por representantes de todas as administracións, xa co goberno do Partido Socialista se empeza efectivamente a atender as sensibilidades das diferentes administracións e se constitúe esa mesa de traballo que conclúe que os requisitos que ten esta infraestructura non son suficientes ou non van resolver os problemas de tráfico da cidade. Despois, na moción hai un burato temporal digno do admirado Iker Jiménez da señora Pardo e chegamos de repente ao ano 2023. É dicir, polo medio non houbo gobernos de Mariano Rajoy, non houbo ministerios de Ana Pastor, non houbo ministerios de Íñigo Fernández de la Serna, non houbo goberno do Partido Popular entre eses anos hasta chegar aos gobernos do Partido Socialista e resulta que Mariano Rajoy e Alberto Núñez Feijóo nunca visitaron Pontevedra, Marcón concretamente, por exemplo, no ano 2018 para visitar as obras dese tramo que vostede di que non vale para nada, nunca anunciaron o trazado por Pontebora, polo resto de Bora e por Xeve que responde a ese trazado e responde aos proxectos do Ministerio de Ana Pastor e do Partido Popular e nunca aprobaron toda esa documentación que fai que hoxe esteamos no problema no que estamos en Bora, en Xeve e no resto de terreos e de zonas afectadas. Por tanto, se de verdade queremos ser sinceros, o que temos que facer é un exercicio de memoria total, non só da parte que nos interesa. E, efectivamente, no ano 2023 sacouse a información pública ese trazado inicial e desde aquela os veciños e veciñas puxéronse en contacto, entre outros grupos, co Partido Socialista tamén, para ver se éramos quen de facer entrar ao Goberno de España en razón e éramos quen de atender as demandas xustas e razonables que os veciños e veciñas nos plantean. En iso traballou este grupo municipal, este grupo do Partido Socialista, desde que tivemos esa primeira reunión cos veciños e veciñas e seguimos, ademais, traballando deso. Dice na moción, claro, que este proxecto foi aprobado polo Goberno de España, efectivamente, óbviase todo o traballo de grupos como o noso a favor desas demandas dos veciños e veciñas e recálcase que é un proxecto sumamente lesivo cos núcleos rurais que afecta a máis de 200 construcións ao patrimonio natural, cousa que é certa tamén, pero cousa que xa era certa no ano 2005, cando a mesa de traballo concluiu que o proxecto non respondía ás necesidades de Pontevedra e cando o señor Domínguez, naquel grupo encabezado polo señor Jacobo Moreira do Partido Popular, neste pleno mismo, no ano 2015, en xullo do ano 2015, dicía literalmente, en nome do Partido Popular, nós sempre manifestamos o noso apoio á construción desta infraestructura. É necesario facer esta infraestructura. Tiña un trazado inicial que prexudicaba ao núcleo. Agora afecta a unha paraxe natural. Creo que se están tomando medidas adecuadas. A peor opción que poderíamos ter agora é dicir que se pare esta obra. O único que hai que facer é esperar que a obra empece o antes posible e se remate o antes posible. Isto decía o seu grupo municipal con vostede sentado á dereita do señor Moreira, insisto, no ano 2015. E por último, o resto de cuestións que van nesta moción di que se trata dunha mala planificación do proxecto porque non contempla a conexión co polígono industrial do Campiño. O polígono industrial do Campiño hasta o día de hoy, polo que eu sei, é un polígono de titularidade autonómica que se conecta coa A57 a través dunha estrada autonómica que é a estrada de Ponte Caldelas. E, home, vostede pode pedir á Unión Europea incluso que conecte a A57 co polígono do Campiño. Nós estamos a favor desa conexión, pero é unha estrada de titularidade autonómica con un polígono autonómico que o obvio e o razonable é que sexa a Xunta de Galicia a que desdoble esa estrada e a que faga conexión coa A57 como se fai noutros sitios, porque a estrada, insisto, é da Xunta de Galicia. Por certo, isto mesmo leva pedindo o Partido Socialista desde hai anos. E isto mesmo o Partido Popular leva votando no Parlamento de Galicia en contra, por exemplo, cada vez que nos atopamos nunha situación como actual na que se están elaborando os orzamentos da comunidade autónoma para o ano 2026. O Partido Socialista vai volver a levar esta proposta ao Parlamento de Galicia nas próximas datas. Veremos o que fan os seus compañeros e compañeros no Parlamento de Galicia, se isto son todo fogos artificiais ou se realmente hai un compromiso real por conectar o polígono do Campiño coa A57. E xa, el remate del remate é pedir a gratuidade da AP9 pola súa parte. Nós estamos totalmente a favor.
a favor. Incluso antes de que se consiga a gratuidade total da AP9, estamos a favor, como xa trouxemos a este pleno tamén a suxestión dos veciños e veciñas de Bora e de Xeve, de que se faga libre de peaxe o tramo entre Curro, entre o concello de Barro e Vigo, que solucionaría definitivamente a conexión entre os polígonos de Barrio Meis, o polígono do Campiño e a AP9 e xa perdería totalmente o sentido a A57 como vía de conexión con eses terreos industriais. Nós estamos totalmente a favor. O problema, señor Domínguez, é que hoxe estamos na situación na que estamos novamente por culpa do Partido Popular, exactamente igual que con este trazado da A57 por Bora e por Xeve, porque a peaxe da AP9 tiña que estar rematada no ano 2023 e foi un goberno de José María Aznar, de Mariano Rajoy, de Ana Pastor e do Partido Popular o que no ano 2003 prorrogou durante 24 anos máis, a concesión da AP9. De tal xeito que hoxe, en vez de rematar a concesión no ano 2023, xa estaríamos levando 2 anos en pagar peaxes na AP9, vamos ter que esperar, ou teríamos que esperar, se o Goberno de España non fixese nada, hasta o ano 2047 para deixar de pagar as peaxes na AP9. Que fixeron vostedes cando estaban no goberno? Nada, prorrogar a concesión da autopista e nada máis. Que fixo o Partido Socialista desde que está gobernando? Introducir bonificacións na AP9 que hoxe para os viaxeiros recurrentes chegan hasta o 75% de gratuidade nesta autovía. Todos e todas temos as viaxes de volta gratis e volvemos nas últimas 24 horas e os viaxeiros recurrentes teñen ademais un 25% adicional. Estamos xa chegando, por tanto, próximos a ese obxectivo da gratuidade da AP9 que esperemos que se concrete o antes posible. Pero, novamente, é algo que se conseguiu cun goberno do Partido Socialista. E, efectivamente, señor Domínguez, as enmendas, están presentadas, non vou entrar nelas, van nesta liña da que eu falaba, na que eu dicía, pero está moi ben, dicía vostede na súa intervención, ser valente. E ser valente hai que selo, e hai que saber selo en todas as circunstancias. Non só hai que ser valente ou hai que saber ser valente cando goberna o partido da oposición. Porque me pode dicir vostedes, que xa levan uns cuantos anos aquí de concelleiros en Pontevedra, cando gobernaba o Partido Popular en España, cantas veces lle pediron ao Goberno de España que paralizase a A57? Cantas veces lle pediron que fixera gratuita a AP9? Cantas veces lle pediron á Xunta de Galicia que fixera a conexión do polígono do Campiño coa A57? É que nin hoxe son capaces de pedirlo á Xunta de Galicia, porque a proposta de modificación da emenda que me plantea o señor Domínguez significa eliminar a Xunta de Galicia da proposta para poñer a administración competente. Nós non temos ningún problema, vamos de aceptar a emenda porque o que queremos é que este acordo saia por unanimidade deste pleno, pero que nin son valientes siquiera en pedirlle ao Partido Popular e á Xunta de Galicia que conecte o polígono do Campiño coa A57. Por tanto, as leccións de valentía están moi ben, pero un demostra que é valente cando llo pide ao seu partido e cando dentro do seu partido, en contra do criterio do seu goberno, traballa para defender os intereses dos veciños e veciñas de Pontevedra. E iso é o que o Partido Socialista está facendo desde que comenzou este mandato municipal no ano 2023, desde que tivemos a primeira xuntanza cos veciños e veciñas, en contra do que o noso partido pensaba en Madrid. Nós desde aquí fixemos todo o posible e imposible e remexemos todo canto puidemos públicamente e privadamente para que as demandas dos veciños e veciñas puderan ser escoitadas, para que a subdelegación do Goberno en Pontevedra, como dixo outro día o subdelegado do Goberno, diga públicamente que está en contra dun proxecto que estaba planificado polo Goberno de España, para que o secretario xeral do Partido Socialista e portavoz no Parlamento de Galicia, José Ramón Gómez Besteiro, diga tamén que está en contra dese proxecto e que hai que atender as demandas dos veciños e veciñas. Iso é a valentía política, e iso é defender os intereses dos teus veciños e veciñas e os intereses da túa cidade, incluso por riba dos intereses do teu partido. Isto é o que fai o Partido Socialista, o que vai seguir facendo o Partido Socialista en Pontevedra, e por iso nós imos votar a favor desta moción. Pero un pouco de coherencia e un pouco de memoria histórica, que sei que non lles gusta nada, pero tamén neste tema é necesario tela. Moitas gracias. Moitas grazas, señor Puentes. Señor Mosqueira Lourenzo, ten a palabra. Gracias, señor alcalde. Bo día a todos e todas os corporación e veciños presentes. Anos 90, acabábase a Pino Bora, a millora, e estaba en previsión seguir hasta San Amar, hasta San Antoniño.
bueno, pareceu naquel momento que era, bueno, pois, que había que facer outras cousas e Brando 99 negociase co Ministerio de Fomento que a construción ou o diseño de unha rolda. Dunha ronda. Claro, unha ronda é algo que pasa adaptado ao territorio que enlaza todo o que une é aberta ou semiaberta. Bueno, iso foi como botou a andar, como arrancou, que despois derivou, digamos, a posibilidad de novas infraestructuras polo leste. Ben, despois hubo un cambio no Ministerio e que cambiou de ministro, cambiou de Dirección Xeral e Subdirección e de repente, pois, faise un híbrido que foi exposto ao público que era unha mistura, o sea, un trazado de rolda, o sea, próximo á cidade e con unha dureza pechada, con infraestructuras tremendas e demais que, obviamente, houbo que descartar. Ben, a partir de aí, digamos que xa se pervertira a idea inicial e dentro do Ministerio do Fomento empeza a haber dúas correntes. Unha que pretende facer a A57, desdoblando a autovía, incluso pensando en facer o trazado hasta Santiago, e outra que é partidario de mellorar ou de mellorar a AP9. Bueno, ao final triunfou o de mellorar a AP9 e así se fixeron as obras de Rande e as obras de Santiago. Ben, en Pontevedra era inviável mellorar a AP9 porque habría que rechar máis a ría e demais, o cual non tiña ningún sentido. En ese momento, digamos que a A57 como tal, lóxicamente, pois, quedaba desbotada. Ben, pero aí houve unha intervención voluntariosa, que non vamos a criticar a súa intención, pero voluntariosa, dunha ministra de Pontevedra que se chamaba Ana Pastor, en que Pontevedra non podía quedar sin circunvalación e, polo tanto, doulle pa diante empuxou ese tramo da 57 que non era circunvalación, realmente era autovía Curro o Confurco. Ben, e de toda esa historia, pois, resulta algo que hoxe, que é o que temos, que é, ese trazado da 57 con un estudio caducado unha vez, volto a facer, aprobado, e demais que quedou, digamos, pois, con bastante pouco sentido. Polo medio saleu a teoría de facer a rolda por un lado, facer a circunvalación por outro, o sea, non tiñamos nin unha cousa nin outra, facer as dúas. Bueno, estas liadas que hai sempre en outra. Eu que podo dicir como responsável de infraestructuras no goberno local desde o ano 99 é que ao Concello pasaronlle por arriba cada vez que petou. Exactamente cada vez que petou, como pasou tamén en outras cousas. O sea, pasou, por exemplo, no enlace da variante de Marín, houve un acordo unánime deste pleno, en comisións varias veces, de que había que enlazala un kilómetro antes e non vir a Mollabao, que disparate, van paralelas e tal, é un enlace moi malo, nin puñetero caso, e outras cousas que sucederon neste tempo. Entón, o que a idea original do que naceu, polo menos parte deste Concello, está total e absolutamente pervertida. A idea que había era facer unha vía que enlazara a 500, bueno, ou a de Vilagarcía, e a 550 norte e sur, adaptada, fixemos desde o Concello e a Diputación fixéronse varios tramos sin ningún conflicto, o tramo de Médico Ballina Monteporreiro, o que é a Rolda Leste, hoxe Rúa das Chans, e agora vaise facer o de Mollabao ou coa Xunta vaise facer a variante de Alba. Porque unha rolda, o sea, algo periurbano, pois ten unha ventaxa que convive co territorio, o sea, millora o territorio. Unha circunvalación é algo moi duro, extremadamente duro, e que leva unhas afeccións terribles que hai que pensalo moi ben antes de poñerse a facelo.
Na entrevista que tuvemos co secretario de Estado en xaneiro deste ano, co secretario de Estado do Ministerio de Infraestructuras e Mobilidade, antes Fomento, pois, bueno, digamos, non nos dixo abertamente, pero dounos a entender claramente que o Ministerio iba a renunciar a 57. Polo menos neses tramos. Non lo dixo clarísimamente, pero sempre no Ministerio hai que tomalo con moita prevención porque queda aí e demais. Bueno, nós propuxamos esa emenda que creo que é absolutamente razonable, que é, en certo modo, algo que non se fixo e que conecta esas parroquias do norte por unha vía moi difícil, moi complicada, non que está diseñada, pois non sei canto, pero melloras, desde logo, igual hai 50 ou 60 anos que non tuvo. Co cual non corresponde que conecta, non é que sexa, digamos, amante co territorio, non, desde logo, non pechada e nada deso, nin con neses pontes, infraestructuras, túneles, desmontes, ou que sexa, senón que faga. Que estaba previsto é que, xa que con todo estes 26 anos ou 27 de dar voltas, pois quedou sin facer nada, pois que se faga, creo que sería unha mellora necesaria. Non pretende ser unha circunvalación ni nada deso, non pretende ser en absoluto, senón ser, digamos, unha mellora que quedou pendente. Ben, como esta é unha declaración política, porque realmente quen vai decidir facer caso ou non facer caso, como fixo noutros casos, vai ser o Ministerio, que polo que se ve, non vamos, polo que se ve, pois ten decidido que non, pois non vamos a entrar en matices, porque hai na redacción. Claro, se nós queremos que non haxa solicitar o arquivo será dun procedimento judicial, será anulación. Pero, bueno, non vamos a entrar, ou outra que pon aquí na redacción, que pon a liberalización e a gratuidade. Hombre, liberalización é exactamente o contrario que está pedindo. Liberalización sería que deixe de estar tutelada polo Estado e pasa a ser privada, o sea, xusto o contrario. O sea que vamos a deixalo, que é unha declaración política que nos sumamos, vamos a votar a favor e alegrámonos de que haxe esa unanimidade. Ahora, sirva isto de experiencia, polo menos creo que hai que sacar a lección de que a veces negociar ou intentar levar as cuestións con ministerios ou con outras administracións que internamente cambian de criterio, empuxan, desempuxan, e ir cuns socios e cuns aliados a veces francamente complicados, que deixan, que sacan, cambian de criterio, de repente aparece o que iba a ser, o soño dos anos 90 de facer unha rolda amante do territorio, conectada, e demais, que vertebrara Pontevedra, que vertebrara o territorio, que mellorara a vida da xente que vive arredor, pois rematou en algo que non ten absolutamente nada que ver, e, bueno, pois hoxe, digamos, mostramos a vontade política unánime da corporación de que isto non se faga, e agardemos que supoña a resolución definitiva a esta disparate, ou como se queira chamar. Moitas grazas, señor Mosqueira. Señor Domínguez, ten a palabra. Bueno, pues agradezco muchísimo el tono del señor Mosquera. Señor Puentes, que hoy es un día de alegría, que estamos todos de acuerdo en el pleno, que no suele pasar. Yo entiendo que usted esté nervioso. Entre los coldos, los ábalos, las lechugas y las chistorras, entre sus expectativas electorales, yo entiendo que usted esté nervioso. Pero tiene motivos para estar contento. Primero, que le tocó la 11, y yo aquí le quiero felicitar. Y eso es un motivo de alegría, me enteré por la prensa. Segundo, porque vamos a ir con unanimidad. Pero déjeme decirle dos cositas rápidamente. La primera, este texto está consensuado con los vecinos. Por lo tanto, cada vez que ustedes critican el texto, están criticando a los vecinos. No me critiquen ustedes a los vecinos que lo discutieron y que lo trajeron aquí, y encima estamos teniendo todos una buena voluntad. Segundo, me habla usted del gobierno del Partido Popular. Yo le voy a decir una cosa. Desde el 2003, que dice usted, en el gobierno de España ha gobernado el Partido Socialista 14 años y el Partido Popular 7. Podrían haber hecho ustedes en esos 14 años
algo con esta atrocidad que no hicieron nada. Y en estos últimos años ustedes tampoco han hecho nada a nivel central. Yo agradezco su esfuerzo y agradezco aquí que me apoye, pero a nivel central Pedro Sánchez todavía no ha dicho que esto se paraliza. Por lo tanto, yo creo que hay que tener un poco de cuidado. Y después me habla de la gratuidad de la autopista. Hombre, la tuvieron bloqueada 500 días en el Congreso y ahora la acaban de desbloquear cuando le anunciaron que le iban a llevar al Tribunal Supremo. Entonces, déjese usted un poco de decir las cosas. Le dijeron el Partido Popular que lo iba a llevar a los tribunales porque llevaba 500 días bloqueada. Entonces la desbloquearon por eso, porque cada vez que se quiso discutir en el Congreso, la presidenta del Congreso lo bloqueó. Pero hoy es un día de alegría, repito, aunque usted esté enfadado, no esté enfadado, que no hace falta. Es un día de alegría y hay que mirar al futuro. Hay que mirar a la Pontevedra que queremos para el futuro, la Pontevedra que queremos todos. Y repito, es muy difícil encontrar una unanimidad y que todos los grupos que están representados en Pontevedra tengamos la misma idea de que una carretera proyectada, con la dificultad que tiene sobre todo para los partidos como el suyo y el mío, a nivel nacional, que tenemos representación en todos los estamentos, es más complicado, es mucho más complicado. Pues tenemos que tener la alegría de que esto es una sentencia política de paralización de la A57, que es lo que queremos todos. Unos hemos llegado antes, otros hemos llegado más tarde, pero todos hemos llegado aquí y ahora a este momento, a esta moción que, por cierto, presenta el Partido Popular. Una moción que dice clara y rotundamente a todos los españoles que en Pontevedra no queremos la continuación de la A57. Y no la queremos por muchos motivos. Cada uno puede poner y decir el resultado de dónde viene, cómo viene, qué hizo su partido hace 10 años, 15 o 20. Yo estoy pensando en la Pontevedra del futuro. Yo trabajo en la Pontevedra que quiero para el futuro. Y la Pontevedra que quiero para el futuro no cabe el tramo 2 y 3 de la A57. No cabe. Y la Pontevedra que yo quiero es ese tramo que se ha ejecutado que se una, por supuesto, al polígono. Y en la zona sur, ustedes han enriquecido la moción, han dicho algo que creemos que es correcto. Enhorabuena, felicidades, no se me enfade. No hay que estar enfadados porque hoy es un día de alegría, señor Puente, se lo digo de verdad. Entonces, yo lo que digo es, estamos contentos todos, después vendrán más mociones, estaremos más o menos contentos, pero en esta moción tiene usted que estar alegre, mejore usted el ánimo. Por lo tanto, desde el Partido Popular estamos encantados con que esta moción haya salido adelante, aunque la presente el Partido Popular, con el trabajo del Partido Socialista y con el trabajo del Bloque Nacionalista Galego, que es lo que queremos todos, construir entre todos una ciudad. Y, por lo tanto, esto es un paso político adelante. No será el último, tendremos que dar más, pero creo que es un paso muy importante y por el que todos debemos congratularnos. Muchas gracias. Muchas gracias, señor Domínguez. Señor Puente Rivera, ten a palabra. Moitas gracias, señor alcalde. Señor Domínguez, non intente tapar a súa incapacidade en algúns asuntos con enfados meus. Non me veo enfadado. Veo enfadado un día, ves? Hai uns par de plenos, cando en vez de estar tan pro consenso como está hoxe, amenazounos con denunciarnos á Fiscalía, a todos os que estábamos aquí, por apoiar a causa palestina e por aprobar determinadas cuestións neste pleno. Non? Pensei tarde, hoxe conseguiu nombrar a política nacional e a corrupción, esa que tanto lles gusta a vostedes, conseguiu nombrar no primeiro punto casi da orde do día. Pensei que me iba a decir que o trazado da A57 por Bore por Xeve diseñara o Begoña Gómez e que fora vostede o que paralizou falando con Pedro Sánchez. Eso non lle podería decir a señora Pardo, porque senón cual inflamaba aí ao lado, pero que chamou vostede a Pedro Sánchez directamente para paralizar a A57. Gracias a iso, pois resulta que desde esa publicación do ano 2023 non se ten dado un só paso adiante. Entón, é gracias, sen dúbida, a súa boa relación con Pedro Sánchez, non a ningún traballo que fixera este Partido Socialista nin que fixera este grupo. Bueno, afortunadamente, eu creo que os veciños e veciñas saben a verdade e non me intento utilizar os veciños e veciñas para darnos unha labazada. Vostede debería ter máis nivel como portavoz da oposición, debería ser capaz de criticarnos, de darnos labazadas neste pleno, de falar do que non lle guste, sin utilizar os veciños e veciñas, porque o que queren os veciños e veciñas témolo todo absolutamente claro, non? Por tanto, creo que non é de bo gusto. Non? E dime vostede que vostede
está pensando na Pontevedra do futuro. Evidentemente, nesa enquisa que fixo hai unhas semanas, na que preguntaban se creían que Rafa Domínguez sería un bo candidato ou non á alcaldía de Pontevedra, que moi seguros non deben estar no Partido Popular para andalo preguntando, porque o normal a estas alturas sería preguntar xa que valoración lle merece, que cousas debería mellorar, pero non preguntar se sería buen candidato ou non á alcaldía de Pontevedra. Bueno, eso denota algunha cousa por aí, pero eso é cousa da súa casa, que eu xa lle dixen que chamaron algún militante do Partido Socialista e díxolle que sí, vamos, deulle un 10, me parece, porque o mellor que lle pode pasar ao Partido Socialista que repita vostede como candidato. Pero, e a cidade tamén, claro, porque senón podería ter un goberno do Partido Popular, cousa que non se vai dar. En todo caso, digo vostede que vostede está pensando na Pontevedra do futuro, non? E desa enquisa entendo por estas alabanzas do consenso que fai que lle dixeron: Rafa, tienes que dejar esa crispación que estás teniendo nos últimos plenos e tienes que aparentar que eres alcaldable, que trabajas por el consenso, que nos podemos llevar todos bien por encima de las siglas, cousa na que nós estamos de acordo, pero que non era o seu papel hasta agora que fixo esa enquisa. E entón, bueno, se isto se vai traducir en abandonar a crispación e en que nos deixe de falar aquí constantemente de cousas madrileñas que lle interesarán aos madrileños e que en todo caso non forman parte deste pleno, eu agradezo. Pero, insisto, di vostede que pensa na Pontevedra do futuro. Fíxese a idea de futuro e a idea de cidade que vostedes teñen na cabeza, que nin siquiera nesta moción son capaces de aportar unha soa idea. Porque o punto 3 di formalmente: solicitar al Gobierno de España que destine el coste que supondría la continuidad de la autovía A57 a otras actuaciones en Pontevedra. Nin siquiera é capaz de apuntar unha soa actuación que lle podan suxerir ao Goberno de España para que destine eses cartos que se aforraría en executar a A57. Ese é o modelo de cidade que teñen vostedes. Non saben nada máis que palabras ocas, la Pontevedra del futuro. Que é a Pontevedra do futuro? Queremos destinar eses cartos da A57 a que se implante Altri en Lourizán, como pretende a Xunta de Galicia, ou queremos destinalos a outras cousas? Porque, claro, haberá que decirlle ao Goberno de España en que queremos gastar eses cartos. E por iso o Partido Socialista, unha das enmendas que rexistra a súa moción, é pedirlle, non sei que se paraliza a 57 sin máis, non, que se paralice a 57 por Bora e por Xeve, pero que se destinen eses cartos a prolongar a 57 cara ao sur, para conectar Vilaboa coa A52 en Ponteareas e que, por tanto, esta cidade teña conexión por autovía libre de peaxe con Ourense, coa Meseta, con Portugal, sen ter que pasar pola AP9, que aínda ten unha certa peaxe, e sen dar a volta por Vigo coa suma de kilómetros que iso supón. Nós sí que temos e sabemos o que queremos facer en Pontevedra e, por tanto, temos cousas que pedirlle ao Goberno de España para executar con eses cartos. E por eso se rexistra esta enmenda. Por tanto, en fin, pense que Pontevedra quere, plantea, e logo pois xa nos dirá aquí o que quere facer con iso. A parte que nos chama poderosamente a atención que vostede, que leva case 3 anos sendo vicepresidente da Diputación de Pontevedra, non saiba que unha administración non funciona como unha familia, que dice, ahora ya non vou a gastar isto en la 57, lo meto aquí en el cajón, e cando se me ocurra que hacer en Pontevedra, pues ya saco el dinero del cajón e ya invierto en Pontevedra. A administración ten que crear unhos orzamentos, ten que gastar e ingresar prácticamente o mesmo, ou se non destinar a amortizar débeda bancaria, en fin, diversas cuestións que, desde logo, están moi alonxadas do que vostede plantea. E remato xa, non sei, xa me aclarará o señor Mosquera se se refería a que socio se refería cando falaba na súa intervención, pero non creo eu que nestes casi 28 anos de alcaldía de Miguel Anxo Fernández Lores teñan vostede moita queixa coa lealdade do Partido Socialista como socio no goberno municipal e nas cidades. En todo caso, señor Mosquera, se nos fai elixir entre o que vostede entende lealdade co seu grupo político ou defender o que consideremos xusto daquilo que nos piden os veciños e veciñas, nós imos defender o segundo sempre. Nada máis e moitas gracias. Moitas grazas, señor Puente. Señor Mosqueira Lorenzo, ten a palabra. Grazas, señor alcalde. Vamos a ver. Señor Puentes, creo que ou me expliquei moi mal, o que dixe dicir é que cando un chega a un pacto, trae de socio outras administracións, creo que dixen outras administracións,
ten que ter un cuidado coa espalda de tal. Porque, por exemplo, o que acordamos cos presidente da AXE, Francisco Menéndez, con respecto á variante de Elba, despois chegou publicado algo totalmente distinto, moitísimo máis duro, e vai dicir, pero non quedáramos nisto. Sí, bueno, pero. Vale, e despois, agora, parece que se vai volver a facer un vial moito máis suave, aunque teña a mesma traza, e polo tanto. Entón, eu que me refería, como cando pasou, por exemplo, como dixente, o enlace da variante de Marín e Mollabao, pois acordos plenarios de comisións varios de todas as forzas políticas de todo, pedindo que se deixara enlazar onde era moito máis razonable non facer a barbaridade que se fixo en Mollabao, pois foi imposible. A eso me estaba referindo, e con respecto ao que era a rolda urbana, pois era algo falado cun señor que era o subdirector xeral naquele momento, Jesús Rubio, que ao final durou uns cuantos meses e o que veu corrixeulle todo o que fixera ele. Se se acordaba A, se facía o B. E daqueles lodos veñen non, daqueles polvos veñen estes lodos. É o que me estaba a referir, non? E, en todo caso, quero dicir que teñen as súas dinámicas, teñen tal. Bueno, repito, quero dicir, ten habido un acordo plenario significativo, importante, pero quen ten a última palabra pois vai ser outra vez o Ministerio de Fomento. Por aí, dentro duns anos, nos ven outra Ana Pastor e, de repente, pois revivece o asunto e volve outra vez a sacalo. Non sabemos, pero, en todo caso, hoxe creo que é un día bo no sentido de que hai un acordo na corporación que en outros casos foi imposible por toda unha serie de circunstancias. Entón, xa digo, quero dicir, fíome moito máis, digo polos feitos, non por outra cousa, das palabras do secretario de Estado, cando nos dou a entender que se iba a parar, que nun acordo plenario que tomamos con toda a boa intención, con todo o ímpetu, pero que despois pásase por aí polos pasillos do Ministerio e ten moito máis poder un funcionario ou unha funcionaria colocado nun sitio no que se vai facer que todo o que podamos opinar, aunque é importante que opinemos e que centremos o asunto. Isto era, repito, que isto ben dado, ten a orixen que ten, que era unha alternativa á P9. A P9 mellorouse, estáse falando de sacarlle as peaxes que en algún momento se sacarán, co cual, pois, se se mellorou e se meteron aí moitos cartos, pois, isto leva mal asunto cando se empeza a enlazar o que era originalmente unha rolda de Pontevedra, unha rolda cerca, adaptada ao territorio, aberta, como as que estuvan facendo, os tramos que estuvan facendo, un poquinho máis ancho, menos anchos, o que estuvan facendo, que non tiña nada que ver, empezouse a misturar con toda unha serie de cousas e, ao final, saleu, como pasa con estas cousas, unha ensalada bastante indigesta, por ser suave. O sea que eu estou convencido absolutamente que, polo menos en moitos anos, en décadas, o perigo de que se debamos de facer ese tipo de autovía, pois está en estes momentos liberado, está liberado, co cual, pois, bueno, para a xente que se podía estar afectada, pois, creo que é unha moi boa noticia, e teñen toda a razón do mundo, porque se empezamos a magrear 50 proxectos e cada un di, este é o mellor, e resulta que, como uns, polo que sexa, non queren, entón cámbiase, e a outros, ao final que somos os parvos, que nos toca a nós. Claro, porque ao final non se sabe que carácter ten esa vía, o sea, non se sabe. O sea, foise colocando, foise pasando por onde lle cadrou, por onde foi rebotada, e non sei canto, dicir, que non é maneira de facer as cousas, non é maneira. O sea, naceu torta, retorceuse todo o que se pudo polo camiño, e ao final teñen toda a razón do mundo, porque un pode entender, posto ponto no visto dun veciño e dicir, bueno, hai que facer isto, vexo as ventaxas, sí, bueno, prexudícame, bueno, pois, home, pois, teño que pensalo, oye, pois, que me compensen o tal, pero se resulta que non se ven as ventaxas, e resulta que os do lado, non, antes iba por aí, non, cámbiame pa aquí, dicir, que pasa, agora aquí son os parvos, ten toda a razón do mundo,
pero toda a razón do mundo. En todo caso, é un problema do Ministerio que fixo as cousas como as fixo, con unha forza política con outra. Non vou entrar aquí na disputa entre o PP e o PSOE, é que hoxe, pois, afortunadamente, pola decisión do Ministerio, apoiado por este acordo plenario, pois, despéxase ese futuro. Nada máis, e moitas grazas. Supoño que vamos a votar a moción coa emenda, non sei que, e, bueno, pois así, sí, que a segunda emenda, sí, pechas ti, pero, digo, é seguir traballando por diseñar as infraestructuras de futuro de Pontevedra, pero que as melloras, pero que teñan algo de sentidiño, como é tan, non que é tan así, tan galego. Moitas grazas. Moitas grazas, señor Mosqueira. Señor Domínguez, ten a palabra. Y para cerrar, hoy es un día que estamos casi todos contentos. Yo creo que con el tiempo estaremos todos contentos. Hoy es un día muy importante. Es una moción que trae aquí el Partido Popular con el consenso de los otros dos grupos con representación política del Pleno de Pontevedra. Y hoy estoy convencido de que muchos vecinos van a dormir más tranquilos. Pero no es lo único. Es que además muchos vecinos van a saber que desde los tres grupos municipales estamos trabajando porque algo que va a ser lesivo para la ciudad, algo que hemos visto, algunos hemos tardado más, otros han tardado menos, otros han llegado antes, otros después, hemos visto que esto no tiene ningún sentido y era un gasto absolutamente innecesario en una infraestructura, además, absolutamente innecesaria. Pero desde el Partido Popular trabajamos en la Pontevedra del futuro, sabemos lo que es bueno para los pontevedreses y seguimos trabajando en ello. Pero además lo hacemos siempre desde el diálogo continuo con los vecinos, y lo puede decir todo el mundo, que es lo que se debe hacer, como se hacen las cosas, con un proceso de escucha activa en este y en otros temas, y además hablando con los técnicos y, cómo no, intentando aprovechar lo ya hecho. El Partido Popular ha presentado una moción que le compromete para el futuro, pero que compromete a todos los gobiernos de España, a los que están y a los que vendrán. Y desde nuestro partido nos comprometemos a hacerlo. Nos comprometemos hasta que esta moción votada por unanimidad no se quede en papel mojado. A que esta moción votada por unanimidad en el Pleno de Pontevedra se mantenga firme en el tiempo. Hoy, en este Pleno, gracias al Partido Popular y a los dos partidos que están enfrente, el futuro de Pontevedra de las 2 próximas décadas se ha decidido. Por eso quiero agradecer a los vecinos que están aquí presentes y a todos aquellos que nos han contactado, a los grupos municipales por apoyar nuestra moción y gracias a todos aquellos que creen que hay mociones que pueden hacerse por unanimidad. Hoy, 17 de noviembre del 2025, el Pleno de Pontevedra certifica la defunción de la A57. Muchas gracias. Moitas grazas, señor Domínguez. Señor secretario, ten a palabra. Para deixar claros os termos da votación, entonces sería votar a proposición que procede da Comisión Informativa na redacción procedente de dita Comisión Informativa. Da anterior cámbiase Xunta de Galicia por Administración Competente e a todo o anterior engáceselle a da BNG sin ningún tipo de modificación. Vale, pois entón está claro. Sometemos o punto a votación. Votos en contra da proposta ningún, abstencións ningunha, votos a favor 23. Apróbase por unanimidade dos concelleiros e concelleiras presentes. Non sei se serve de algo isto. Non sei se servirá de algo isto. Sobre todo a interpretación da corrección. Sí, se pode. Sí, efectivamente, o asunto ditominouse na Comisión de Benestar Social, Cultura e Dinamización Sociocultural do 18 do mes pasado, favorablemente por maioría, cos votos a favor dos membros
do PSDG-PSOE e as abstencións dos restantes membros do grupo, perdón, da comisión. Moitas grazas, señor secretario. Señor Marcos Rey, ten a palabra. Sí, gracias, señor alcalde. Bueno, doble alegría logo hoxe, porque van dúas mocións por unanimidade. Hoxe traemos aquí a moción que é unha proposición positiva. Espera que... Bueno, sigue, Creemos que é necesaria, non? Esperamos un poquinho, casi mellor, non? Dalle, porque si no... paró el tiempo, vale. Sí, nada, comentaba que doble alegría por outra moción aprobada por unanimidade. É unha moción que creemos que é moi necesaria para a cidade, porque a nadie se escapa o que o tejido social aquí da cidade é moi rico e moi diverso, non? Con entidades culturais, veciñais, xuvenis, sociais, ambientais, deportivas, un pouco de todas as índoles, non? O que pasa é que moitas veces estas entidades traballan apenas dispoñen de locais ou teñen locais que non son os máis adecuados, un espacio físico para desenvolver as súas actividades, onde poder facer a súa actividade, non? A necesidade da Casa das Asociacións non é algo novo, non? É algo que é unha demanda histórica que levan facendo os colectivos sociais culturais e veciñais da nosa cidade durante moitos anos, non? No ano 97 o Concello de Pontevedra adquiriu varios edificios con fondos europeos do Plan Urban para fins socioculturais, Pazo Mullartegui, Casa das Campás, Casa Azul. E a Casa Azul é a única que sigue dependendo exclusivamente do Concello de Pontevedra. É un edificio que en principio se pensou para dar albergue a mulleres vítimas de violencia machista, e con esa idea pois foi o que, digamos, como está estruturado hoxe en día o que é a Casa Azul, non? Que é unha casa no que hai despachos que, bueno, máis ben estaban pensados para ser habitacións ou vivendas para esas mulleres, e logo ton espacios que son de difícil utilización por parte tanto das entidades como do propio Concello, non? Por raíz desto converteuse nunha especie de edificio anárquico, non? Que ao final ten espacios para asociacións, sobre todo a terceira planta do edificio, está ali servicios sociais, ten tamén actividades para a mocidade, está un servicio tamén de drogodependencias, dá talleres de formación, dá un poquinho a cabida a todo, non? Pero a dificultade inicial deste diseño da Casa Azul, pois, hai que sumarlle dúas cousas, fundamentalmente, que os colectivos sociais cada vez teñen máis actividades, cada vez teñen máis profesionais, e se atopan que non teñen un espacio para poder dar a resposta adecuada aos seus usuarios, que ao final son veciños e veciñas aquí da cidade, non? E logo tamén temos o problema de que a situación actual da Casa Azul, por tema de mantenimento, como está, tampouco é a máis adecuada para prestar ese servizo, non? No Concello, pois,
nos últimos anos pois, se levan rehabilitando edificios municipais, como pode ser esta casa consistorial que nos atopamos hoxe, o edificio administrativo de Michelena 30, o edificio que estamos de Churruchaos, o antigo Conservatorio de Música. Bueno, creemos que nesa línea de recuperar edificios municipais tería cabida perfectamente o que é a restauración da Casa Azul, que nós o que propoñemos é dar un pouco a resposta a eses colectivos sociais que están albergados dentro da Casa Azul, que queremos que son, os que están aí son 19, non? Os que aí conviven diariamente, e darlle un espacio potencial no que poden desarrollar as súas actividades cunha calidade que realmente merecen todos os pontevedreses e pontevedresas, non? Necesitamos, en definitiva, un edificio que sea público, que sea dinamizador da participación cidadá coa colaboración das entidades e xestionado con criterios de transparencia e cooperación. Por eso, o que tratamos de traer hoxe aquí é os 6 puntos que traemos na proposta, que impulsar a reforma integral da Casa Azul para crear a Casa das Asociacións, poñer en marcha un proceso participativo de escoita activa coas entidades para definir o modelo de xestión que queremos facer aí, que servizos e organizacións se pode dar, que uso, dotar ese espacio con recursos básicos necesarios de sala de reunións, espacios de traballo compartidos, internet, equipamento básico para a súa labor, estudiar as fórmulas de coxestión garantindo unha xestión democrática, plural, transparente, efectiva, integrar esta iniciativa nunha planificación de estrategia municipal como ferramenta clave para a cohesión social da cidade e, como comentaba antes, que cada vez as entidades teñen máis recursos, optan a ter máis recursos polo traballo que deban de desenvolvemento, creemos que a Casa Azul acabará sendo pequena, co cual creemos que é necesario xa ir empezando a buscar outras espacios no que poder ofertar actividades sociocomunitarias. En definitiva, esta iniciativa mellorará as condicións das asociacións e reforzará un modelo de cidade participativa e solidaria que queremos seguir construindo. Desde o Grupo Municipal do Partido Socialista queremos seguir apostando, como xa fixemos, co programa Proponte, no seu momento, e manifestamos o noso compromiso de seguir avanzando nesa cohesión dos colectivos e esa comunicación co Concello de Pontevedra a través desta modificación da rehabilitación da Casa Azul e crear a Casa das Asociacións. Moitas grazas. Moitas grazas, señor Rei Pazos. Intervención, señor Gómez Xunqueira, ten a palabra. Moitas grazas, señor alcalde. Bos días a todos e a todas. Pois, intentando ver esta moción así con unha pouca distancia, a verdade é que Pontevedra, o que vemos é que Pontevedra está ben situada neste momento para ser unha cidade diversa, participativa, con unha vida social das entidades, das asociacións, pois realmente importante, non? E isto é así porque hai un tecido social organizado en asociacións, en entidades, que é realmente vigoroso, fai moitísimas actividades, axuda a dinamizar a cidade e, ademais, é quen de autoxestionar unha rede de centros sociais que ultrapasa xa os 30 centros distribuídos por todo o territorio do Concello e que, como digo, teñen moita vida precisamente grazas a estas institucións. Nese sentido, a situación dista moito de ser idílica, non quero que se me malentenda. Xorden problemas todos os días, e todos os días hai que enfrontarse a eles para resolvelos, fundamentalmente porque este tecido asociativo axuda, colabora e se pode sair adiante. Bo exemplo disto é o que acontece na Casa Azul, como se dixo na intervención anterior, que grazas ao tecido asociativo foi cambiando de carácter, foi funcionando e aínda que presente algún problema de mantemento, porque é normal, porque leva moitos anos funcionando, pois a Casa Azul ten vida. Outros son máis difíciles de resolver, responden a problemas estructurais ou responden a que ese tecido tan grande, pois ás veces precisa
novos espazos e se nos van, e por moi grande que sexa a nosa rede, pois ás veces quedannos pequeno. Por lo tanto, xa que se presenta esta moción, que parece con espírito constructivo, que pode axudar a mellorar a situación do asociacionismo en Pontevedra, pois o BNG manifesta o seu voto favorable. Moitas grazas, señor Gómez Xunqueira. Señora Silvia Junco, ten a palabra. Gracias, alcalde, y buenos días. Bueno, me alegré en su día cuando presentaron esta moción hace 2 meses ya, y la verdad es que es una lástima que no la hubiesen traído a pleno en ese momento y la guardasen en un cajón. Supongo que su partido les marcó otras prioridades. Porque hasta hoy quedó durmiendo pues, el sueño de los justos y sin duda bueno, pues los colectivos afectados le agradecerán que hoy por fin la hayan traído. He visto, como les dije en el anterior pleno, que es bueno reunirse con las asociaciones y veo que nos han hecho caso, pero ya de paso no estaría de más que se reuniesen con ellos antes de presentar las mociones. Desde el Partido Popular apoyaremos siempre todo aquello que facilite la participación y fomente el tejido asociativo de nuestra ciudad. Estamos de acuerdo en que las entidades necesitan un espacio físico para poder reunirse, asesorar, realizar actividades y donde puedan interactuar entre ellas. Además, creemos que también es necesario un reglamento interno donde se establezcan las normas de funcionamiento y organización. Todos los aquí presentes, y de hecho lo han dicho, sabemos que la reforma integral de la Casa Azul es necesaria y urgente. Deja bastante que desear y necesita una buena puesta a punto. A mayores, este inmueble es un laberinto y es que a pesar de las indicaciones son muchas las personas que se pierden o no encuentran su destino. Hace ya 13 años que su antecesora, la señora Fouces, dijo que el inmueble que había que someterlo a un lifting. Bautizaron las múltiples salas que forman esta equipación con el nombre de los ríos de la provincia de Pontevedra. Oiga, son ustedes, de verdad, visionarios, ya que ahora está lleno de humedades. Señores del BNG, no sé a qué esperan para renovarlo. Y también les quiero recordar al Grupo Socialista que ustedes fueron los responsables del equipamiento hasta hace apenas 2 años y durante los 4 que gobernaron no hicieron nada por reformarlo o mejorarlo. No estaría de más que se fijaran en el edificio que la Xunta puso a disposición de las distintas asociaciones y colectivos de la ciudad, un inmueble moderno, versátil y accesible. Miren, las entidades de la ciudad necesitan un espacio digno. Ahora que están con la elaboración de los presupuestos, no dejen de pasar la oportunidad para que sea real. Por el bien de los colectivos de esta ciudad, no se enreden demasiado. Muchas gracias. Muchas gracias, señora Junco. Señor Rey Paz, usted la palabra. Sí, gracias, señor Lores. Sí, é certo que Pontevedra está moi ben situada, señor Mosquera, Demetrio Gómez Xunqueira, perdón, neste sentido, e todo é gracias a esa relación que hai entre as entidades e o Concello, non? E sobre todo, creo que hai que darlle máis importancia a cada entidades, porque moitas veces son o primeiro punto que teñen para manifestar as súas opinións e desavenencias melloras, non? Ideas, bueno, todo o que poida pasar. Moitas veces o primeiro contacto que teñen os pontevedreses e pontevedresas son cos colectivos, non? E coas entidades. E logo trasladan ao Concello, a administración competente, non? Pero, bueno, é unha moción, como comentaba antes, que creemos que é necesaria, que é constructiva, e que, señora Junco, nos reunimos cos colectivos con todos, non vamos clasificando os colectivos según a idea que poidan ter. A min podráme achacar varias cousas, pero que me reúno cos colectivos, reunímonos antes, reunímonos despois e reunímonos durante. Vale, eso que quede constancia, como moitas veces non publicamos, pero temos esas reunións, vale? E logo que tratamos é de
darlle forma a esas peticións que moitas veces son xustas e son democráticas e necesarias, non? Pero ese contacto sempre o temos, non? Comentaba vostede que efectivamente non estábamos nun mandato anterior na Consellería de Benestar Social, por iso creamos o Proponte, porque creemos que era algo necesario para darlle máis visibilidade ás entidades, darlle máis colaboración co Concello e ter ese feedback máis sano e máis transparente, non? E funcionou moi ben ese programa Proponte, non? Bueno, ainda está aí e ainda sigue conservando a actual concelleira. O que non teñamos nós, como responsables de Benestar Social, era poder, si lo trasladamos no seu momento tamén a concelleira responsable, pero nós non podíamos ejecutar esas reformas, e como vostede sabrá, eso leva un proceso, hai que ir buscar os fondos. Por exemplo, comentaba antes do edificio da Xunta de Galicia que fixo aquí en Benito Corval. Bueno, hai protestas tamén con ese edificio polo seu funcionamento, non sei se é consciente delo e se lle dixeron as entidades. Vigo, por exemplo, vai agora a facer un gran centro sociocultural en o que a Xunta de Galicia vai invertir máis de 12,5 millóns de euros. O sea que, ao final, creo que isto é un bo para todas as administracións e para os cidadáns, non? Sobre todo esta cooperación, esta sinergia que se pode crear, non? Pero, bueno, é unha moción constructiva, evidentemente a Casa Azul sí necesita unha reforma, xa trouxemos un rogo en anteriores plenos aquí neste Concello, e, bueno, seguindo a boa sintonía que temos todos para traballar para as entidades, para os pontevedreses, pois agradezco ao voto en positivo desta moción e por miña parte nada máis. Moitas grazas, señor Rei. Hai algunha intervención máis? Moi breve, porque... Brevísimo. Señor Gómez. Grazas, señor alcalde. Señora Junco. A ver, vostede imagínese que eu viñese hoxe aquí a meterlle o dedo no ollo co papel do Ateneo, se tiña espazo, non tiña espazo en Benito Corval. E o papelón que fixo o seu partido. Non o vou facer, porque, como dixo o señor Domínguez, hoxe é un día de ledicia, de unanimidade, onde todos deberíamos manifestarnos a favor dunha proposta constructiva. Eu pediríalle que se sume a este espírito, non vaya a ser que teña problemas co señor Domínguez, polo menos, cando que só sexa por iso, e que podamos sacar isto por unanimidade e con acordo e non de ambos os espectáculos. Grazas. Estamos de acordo? Votos en contra, ningún. Abstencións, ninguna. Votos a favor. Apróbase por unanimidade das concelleiras e concelleiros presentes. Punto número 6. Ratificación de urgencia. Portavoces, sí. Non está para o dicir iso. Sei nuevo. Eles mesmos, non que sí. Do Partido Popular para a creación dunha biblioteca municipal. Hai ditamen? Creo que sí, porque foi Se hai ditamen, señor secretario, ten a palabra. Sí, aparecerá. O 7, non? Punto número 6. É o punto número 6. Sí, hai ditame na Comisión Informativa de Benestar Social, Cultura e Dinamización Sociocultural. O asunto ditaminouse favorablemente cos votos a favor dos señores e señoras membros do Grupo Municipal do PP e as abstencións dos restantes. Muchísimas grazas, señor secretario. Señor Domínguez Artime, ten a palabra. Muchas gracias, señor alcalde. Vamos a ver si sigue la alegría. Bueno, ¿para qué sirve una biblioteca municipal? Bueno, yo creo que lo entiende todo el mundo, pero, estoy por el camino bueno todavía, tengo réplicas. Pero bueno, pues una biblioteca, entre otras cosas, fomenta la educación y la cultura. Una biblioteca municipal facilita algo que muchas veces nos parece que es sencillo, pero que no es siempre así, que es el acceso gratuito a libros, revistas e incluso reduce la brecha digital porque aporta
recursos digitales. Además, una biblioteca municipal es un espacio de integración social. Las bibliotecas son un encuentro que favorecen la convivencia, la inclusión y el diálogo entre personas de diferentes perfiles y generaciones. Además, es y ayuda a un apoyo a la investigación y al desarrollo profesional. Sin duda, una buena biblioteca puede y permite que aquellos eruditos, aquellos estudiosos o aquellos que investigan puedan ejercer mejor sus trabajos. Ayuda al patrimonio local. Es muy importante la protección de nuestro patrimonio y desde aquí hemos tomado conjuntamente muchas medidas en favor. Promociona y proporciona la igualdad de oportunidades y una buena biblioteca, sin duda, impulsa la imagen de la ciudad. En definitiva, una biblioteca municipal es mucho más que un depósito de libros. Es un motor de transformación social, educativa y cultural que aporta innumerables beneficios a una ciudad y a todos sus habitantes. Pero ya no es que sea bueno solo para los ciudadanos de Pontevedra. Acabamos de ver todo lo que tiene los efectos de la biblioteca para la ciudad, sino que además una biblioteca es una obligación legal. Es una obligación legal en aquellas ciudades de más de 5.000 habitantes. Por lo tanto, lo que pedimos desde el Partido Popular, y lo pedimos de forma sincera y de forma abierta, luego lo explicaré, es que este Pleno apoye que se construya una biblioteca municipal en Pontevedra. Creemos que es absolutamente necesario para la ciudad. Creemos que ayuda a defender la cultura, que ayuda a defender la educación. Y, desde luego, creemos, y creo que es muy importante, que es una necesidad. En determinado momento nosotros llegamos a recoger casi 900 firmas de estudiantes universitarios, que no son los que suelen firmar, y jóvenes, que pedían un espacio público en el que estudiar. Es decir, esta biblioteca municipal es un paso más en esa Pontevedra que nosotros queremos, esa Pontevedra universitaria, esa Pontevedra en la que todos queremos que crezca la universidad en la ciudad. Por lo tanto, desde el Partido Popular pedimos que se cree una biblioteca municipal. Y lo hacemos de una forma deliberadamente abierta. Lo hacemos sin decir el lugar. Lo hacemos sin poner un régimen temporal, ni decir que tiene que ir ya en los próximos presupuestos. Lo hacemos sin decir las características de esta biblioteca municipal. Lo hacemos de una manera abierta para que todos los grupos puedan adherirse a la moción y plantear y aceptar aquí un compromiso futuro entre todos de que la biblioteca municipal sea algo y una realidad para todos los pontevedreses. Creo que es positivo, creo que es necesario y creo que habla de la ciudad de Pontevedra que quiere el Partido Popular en el futuro. Habla de la ciudad de Pontevedra y la Pontevedra del futuro no puede no tener una buena biblioteca municipal por la cultura, por la educación, por la universidad y por el prestigio que tiene Pontevedra. Por lo tanto, lo que nosotros solicitamos, y tengo aquí la moción, no sé dónde la tengo, lo que nosotros solicitamos es claramente que se cree una biblioteca municipal de gestión municipal. Creo que es algo en la que la mayoría de los pontevedreses van a estar de acuerdo. Creo que la forma en la que la planteamos es significativamente abierta para que se pueda adaptar todos los grupos y que lo hacemos de una manera para que, con esta tendencia positiva que estamos teniendo, todos podamos votar a favor de una moción que creo que nadie entendería que se votase en contra, por lo menos es la sensación que yo tengo. Muchísimas gracias. Sí. Ten a palabra Carme Erla. Sí. Hola, bo día. Grazas, alcaldesa accidental. Bos días a todos e todas. Moi ben, evidentemente imos votar a favor desta proposición do matizacións. Perdón? Escoitas? Non. Ben, pois eso, que queríamos facer certas matizacións ao respecto. En primeiro lugar,
encantaríanos que houvese feito esta proposta en galego, xa que defendemos a cultura, xa que defendemos a educación. É unha proposta que estaría moi ben que o señor Domínguez houvese utilizado a nosa parte de cultura que máis nos diferencia do resto do territorio nacional, que é a nosa propia lingua. Por outra banda, dentro de toda a disertación sobre o que é unha biblioteca, que está moi ben, quedou un pouco rancia tamén a formulación de biblioteca ao uso, porque hoxe en día pensamos que, desde o Partido Socialista, que hai outro tipo de fórmulas que podense axeitar moitísimo máis, ademais da biblioteca municipal, que son as salas de estudo. Eu traballo na Facultade de Belas Artes, a miña aula está xusto en fronte desas 3 bibliotecas que mencionou na súa disertación, que, por certo, a pública que temos, a Antonio Odriozola, é de xestión, é só de xestión, pero é unha biblioteca nacional. Foi feita polo Goberno Central. A parte diso, as dúas outras que son da Facultade de Ciencias de la Comunicación, que tamén o noso portavoz Iván Puentes ten o exemplo cerca, pero xa vos digo, a miña aula está xusto en fronte da entrada da biblioteca da facultade. Desde o propio centro, desde a propia universidade, consideramos que tamén isto non fomenta a cordialidade nin os alumnos, os propios alumnos dos centros sinten invadidos os seus espazos. Cando son momentos de estudo fortes, como os exames e todas estas cousas, que abarrótanse de persoas que teñen que estudar a oposicións, que veñen desde partes do rural, porque teñen aquí as academias. Moitos destes estudantes de fora das propias universidades enchen os seus espazos de estudo. E realmente o que consideramos que necesitan son esos espazos de estudo, aulas de estudo, cun sistema digital de reserva, como non sei se fixestes algunha vez reserva de pista de pádel ou cousas así, pero hai fórmulas a través de aplicacións nas que se poden reservar as salas, os postos de estudo, e hai moitísimos exemplos, por exemplo, de centros que sí que están funcionando con estos sistemas, como é o Centro Azcuna de Bilbao ou calquera outro tipo de centro de salón de estudos, que se poden coller como boas ideas. Esa proposta tan aberta que fai o Partido Popular, máis que aberta, nos parece que é un pouquiño de falta de ideas. Falta de ideas e falta de traballo tamén. Porque é certo, como decía a nosa compañeira Silvia Junco, hai que falar cos colectivos. Neste caso, podo falar en primeira persoa porque somos parte dos que necesitamos, todos estes alumnos e toda a xente que ten que estudar, si hai unha demanda real de espazos para traballar e para investigar. Pero gustaríanos que esa proposta aberta se centrase un pouquiño máis, viñera un pouco máis traballada e plantexara solucións definitivas, solucións interesantes e solucións, sobre todo, actuais. Por suposto, imos votar a favor desta creación de biblioteca municipal, pero sí nos gustaría un poquinho máis de esforzo e, en galego, mellor. Grazas. Grazas, señora Hermo. Señor Gómez Xunqueira, ten a palabra. Pois, bons días outra vez. Moitas grazas, señor alcalde, de novo. A ver, a mí gustaríame comezar vendo esta moción, porque hai algún asunto que chama a atención. Fala aquí de que en Pontevedra hai algunhas bibliotecas que destacar,
E hai algunhas que eu creo que habería que destacar que non están citadas. A comezar pola Biblioteca do Museo ou a Biblioteca do Arquivo, que tamén cumplen un papel importante nesa rede de bibliotecas de Pontevedra, que además funciona moi ben, é unha rede moi completa, que tería, ademais, un piar fundamental, pois, en algúns dos proxectos máis interesantes, máis profesionais en algúns casos, e noutros máis bonitos dos que hai en Pontevedra. Estou a falar das bibliotecas escolares, tanto dos centros de secundaria, que algunhas abren incluso fora do horario escolar, como dos centros de primaria, que cumplen esa función a que falaba a compañera Hermo, de dinamización social que hoxe ten que ter calquera biblioteca. Pero tamén falo, por suposto, das que están en centros sociais, que son, o que lle decía, deses proxectos fermosos, como hai en Santa María de Xeve, en Cerponzóns, en Mourente, en Tomeza, na Devesa, no Centro Sur, ou seguro que lle lembra a Biblioteca Medal, de Antonio Medal, que o seu grupo non conseguiu pechar, porque debía pensar que sobraba bibliotecas en Ponte Sampaio. Pero, bueno, así sí que temos unha visión de conxunto de unha rede moi ampla de bibliotecas que hai en Pontevedra e que dá moi ben, moi bo servizo á cidade. Sin embargo, o que non aparece na súa moción e que quizáis non saiba, non o comentaron, é que a Xunta de Galiza ten intención de mellorar a Biblioteca Antonio Odriozola, que depende delas, para dar mellor servizo aos pontevedreses e ás pontevedresas, entendemos. E para iso, o propio conselleiro puxose en contacto con este concello e ofrecímoslle toda a nosa colaboración. Se hoxe aprobamos unha moción que pecha as posibilidades de colaboración coa Xunta de Galiza, que nos aboca directamente a unha biblioteca municipal e, ademais, facémolo por unanimidade, estamos lle mandando unha mensaxe ao conselleiro de non queremos negociar contigo. Falámoslo no primeiro punto, unha cousa semellante. Creemos que era moito mellor non tomar esta decisión neste momento, deixar abertas todas as portas para a negociación, porque o obxectivo é dar o mellor servizo posible, non ter unha biblioteca municipal, unha biblioteca da Xunta ou unha biblioteca do Estado. E, polo tanto, se a moción sigue adiante, teremos que votar en contra, e se non, pediríamos que a retiren. Moitas grazas. Grazas, señor Demetrio Gómez Xunqueira. Señor Domínguez, ten a palabra. Bueno, primeiro, a compañera socialista, cada un escolle no que fala. Podo escoller, sabe vostede perfectamente, que ás veces falo galego, outras veces falo castellano, moitas veces depende das ocasións. Neste intre vou falar galego para que vostede quede máis contenta e en agradecimento o seu voto favorable. Segundo, e creo que importante o voto favorable do Partido Socialista porque denota certa sintonía coas necesidades que nosotros identificamos en Pontevedra que moitas veces se asustan as que teñen vostedes. Miren, unha cousa que nós temos detectado é que os xóvenes precisan un lugar onde estudar, un lugar onde ler e, dende logo, creo que ese é o que recolle. Eu dixen xa na miña primeira quenda de intervención que era importante que a moción, ou entendíamos que era importante que a moción fose aberta, e que explicase e que dese facilidades a todos os grupos para poder mellorala. E vostedes puideron tamén, fala vostede que traballamos pouco, puideron mellorala vía enmendas, tiveron esa oportunidade que tampouco quixeron facer. Pero eu agradezo sinceramente o seu voto favorable, dende logo, creo que o que representa a maioría dos pontevedreses queren unha biblioteca municipal. E vou me referir ao Bloque Nacionalista Galego o feito de que a Biblioteca da Xunta de Galicia teña necesidades que eu dixen, ademais, públicamente e teña que ser mellorada, non é óbice para unha moción que aberta sen data en un futuro en la que se nos pide, en la que pedimos que a unha biblioteca municipal se vote en contra. Isto, dende logo, voulle dicir
e xa lle digo aquí claramente que o Conselleiro de Cultura e Educación, ningún dos dous vai quedarse enfadado con nós porque votemos a favor de facer unha biblioteca municipal en Pontevedra. Ningún dos dous vaise quedar zangado con nós. Quédese absolutamente tranquilo con ese detalle. Por lo tanto, o que nos pedimos algo aberto, algo asumible, o fixemos moi asumible. Se queren detalles nos próximos meses, seguramente teremos detalles que como vai ser unha biblioteca que nos queremos para Pontevedra. Non teño mínima dúbida onde, como, cuándo, de que características, por que a Pontevedra que estamos deseñando para o futuro. E, dende logo, agradecer reiteradamente ao Partido Socialista o voto favorable a esta moción para que haxa en Pontevedra unha biblioteca municipal que, dende logo, creemos, ou polo menos nós temos identificado que é unha absoluta necesidade. Moitas gracias. Moitas grazas, señor Domínguez. Señora Hermo, ten a palabra. Sí, gracias, señor alcalde. Bueno, gracias, señor Domínguez, porque, bueno, polo menos falou en galego. Está moi ben. Ben, a proposta é tan aberta, xa vos dixen, que era tan aberta que chegou un momento que as emendas podían ser unha proposición nova. Entón, pois, decidimos non facer ningún tipo de emenda, xa que era tan básica. Era unha proposición, vostede chamalle aberta, pero para min é pouco realista. E deberían ser mellor diseñadas e facelas posibles tamén, cun desenvolvemento efectivo, que funcione. Este tipo de propostas tan generalistas, tan abertas, só proporcionan certo estrés político, que penso que é o que lle pasou ao señor Xunqueira, produciulle un estrés e se enfrenta a este propósito sin ámbito moi constructivo, pero bueno, porque, señor Xunqueira, de verdade, eu penso que unha cousa non quita a outra, poderíamos facelo todo. É unha biblioteca municipal, non unha biblioteca municipal ao uso, porque hoxe en día temos diferentes modelos de bibliotecas municipales. Este concello que é tan creativo e tan innovador en moitas cousas, tamén podemos ser innovadores na cultura e nos centros de estudo e con propostas innovadoras. Eu retolle un pouquiño así, botolle o pano a ver si a votar tamén a favor e facela nosa, e facela diferente, facer unha biblioteca municipal que sexa referente como poden ser as bibliotecas municipales de outras moitas cidades e volver a ser referente. E non nos importa que collades ideas do noso grupo, xa o facedes normalmente e con moi bons resultados. Entón, pois, abertos ao noso traballo, gustaríanos que citasen, como se fai nos vos textos de investigación, que se citan as fontes, pero se non, tampouco pasa nada. Ofertamos todas as ideas e a colaboración que queirades. Moitísimas grazas. Traermos, señor Gómez Xunqueira, ten a palabra. Señor Domínguez, en primeiro lugar, moitas grazas por falar en galego. O motivo é o de menos, pero fágao máis veces e fago extensivo ao resto do seu grupo, por favor. Non fai mal, Non fai mal, non. Mire, señor Domínguez, falamos dunha rede de bibliotecas que funciona moi ben, que é potente, e que, efectivamente, sobre todo en momentos puntuais, pode ter carencias. Se aquí estivésemos falando de que vostede tivese especial interese en mellorar isto, ten a ferramenta na súa man. Por que non abre as bibliotecas, a biblioteca do museo? Porque a esqueceu na súa moción. Se o problema é que hai estudantes que precisan un sitio onde sentar a estudar en momentos puntuais, espazo ten, póñao a disposición. Non o fixo. E voulle dicir por qué. Porque o seu discurso o que transmite é que vostede está en campaña. Empezou a campaña electoral. Si non, estaría tomando medidas que as ten na súa man. E se o que quere é facer campaña electoral, nos, desde logo, non lle imos colaborar porque estamos traballando polo futuro de Pontevedra, como vostede di moitas veces. Moitas grazas. Grazas, señor Gómez Xunqueira. Algúna outra intervención? Señor Domínguez, ten a palabra. Bueno, pues muchísimas gracias al Grupo Socialista. Lamento profundamente
que el bloque no quiera una biblioteca municipal en Pontevedra cuando creemos que es una necesidad absoluta, pero nosotros vamos a seguir trabajando por el bien de los pontevedreses y creemos y entendemos, y así nos lo han solicitado en numerosas ocasiones, que una biblioteca municipal en Pontevedra es una absoluta necesidad. Muchas gracias. Señor Domínguez, sometemos a votación o punto. Votos en contra da proposta do Partido Popular. 9. Abstencións ningunha. Votos a favor. Non sei, máis ou menos. 9, 5, 14. Sí. 14 apróbase por maioría. Pasamos ao punto seguinte. Proposición do Grupo Municipal do PSDG-PSOE en relación á dinamización do comercio local do Concello de Pontevedra. Señor secretario, ten a palabra. Hai ditamen? Señor secretario, ten a palabra. Sí, este asunto determinouse na Comisión de Economía e Facenda do 12 deste mes favorablemente por maioría coas abstencións do Partido Popular e os votos a favor dos restantes. Moitas grazas, señor secretario. Señora Blanco Rial, ten a palabra. Moi bo día, señor alcalde, moitas gracias. Moi bo día a todos e a todas. Bueno, eu son unha muller feliz. Por regla xeral, a non ser que, bueno, pois, na bancada de enfrente amenacen con denunciarnos a Fiscalía, non? De forma rastrera, además, mentres traballamos aquí, pero quitando estes pequenos detalles en importancia, normalmente son unha muller moi feliz, sobre todo na Corporación Municipal, porque paso moi ben. Hoxe, especialmente, porque, ademais, hoxe, antes de falar de comercio, querida Silvia, teño que decir algo. Hoxe, o señor Domínguez deu o pistoletazo de saída para a campaña electoral. Xa estamos en campaña, compañeiros, compañeiras do BNG, Puente xa está preparado, estamos en campaña. E xa temos o lema de campaña do Partido Popular. Non teño claro se en galego ou en castelán, porque con esta dicotomía, cada vez que falaban de galego, a miña amiga Pepa Pardo estaba ao borde do colapso, pero ben, non sei se Pontevedra, cidade de futuro, ou Pontevedra, cidade de futuro. A min gustame máis Pontevedra, cidade de futuro. Aí o deixo. Aí o deixo. Pero, dende logo, xa estamos en campaña electoral. O último turno de réplica da moción do 57 foi un auténtico mitin. Ben, vamos a falar de comercio local. Vamos a falar de comercio local, non sei que foi iso. Vamos a falar de comercio local, que a nós, aos socialistas, sí que nos importa, como así demostramos cando estuvemos no goberno municipal. Ainda non sei se vai sair esta moción con unanimidade, porque, curiosamente, a mí sorprendeu-me, verdad? O Partido Popular na comisión fixo unha abstención. Bueno, supoño que explicará ahora a señora Crespo, pero primeiro teño que agradecer ao BNG, porque vai o voto a favor da moción con eles, con unha breve emenda, leo textual, a ver se non me confundo, realizar campañas de acción directa e outros acordos para gastar en establecementos locais. De alguma maneira, esa emenda abre a posibilidade de facer calquera campaña de acción directa que nos agradecemos e que parecenos ben. Por suposto, temos que agradecer a todas as asociacións porque nos fixemos isto que tamén dixo o señor Domínguez, que eu apuntei moitísimas cousas hoxe do señor Domínguez. Estou proceso de escucha activa, pois ese proceso de escucha activa nos o levamos tamén con todas as asociacións. Previo a facer a moción, despois ensinámosla e moitas desas asociacións, porque realmente son moi proactivas, pois fixeron un montón de peticións que se engaderon sen ningún tipo de problema nesta moción. Por certo, algunhas moi novedosas, pero falamos con todas, non solamente cunha, con dúas, falamos con a maioría. Eu podería estenderme aquí en algo que xa poño como exposición de motivos na moción, que é a crise do pequeno comercio local, que é unha cousa que non ten solamente que ver como sabe a señora Gulías e a señora Crespo con Pontevedra, senón que é unha crise xeneralizada por moitos motivos, sobre todo despois da COVID, unha crise xeneralizada basicamente porque a xente xoven gustalle mercar por internet, é necesaria a digitalización do empresario, hai un problema de relevo xeracional no pequeno comercio, no comercio de proximidade que sabemos e que palpamos cando estivemos no goberno, que palpa, me imagino, día a día a señora Gulías e que palpa tamén a señora Crespo, que é unha muller sumamente vinculada ao asociacionismo e que sabe tamén de comercio de pequena empresa. Ademais, falamos de emprendemento, moi especificamente de emprendemento femenino, porque nos parece sumamente importante. Nos fixemos a unha campaña que tiña moito que ver con eso, con emprendemento femenino, e desde o Concello, tanto o BNG como o PSDG, fai unha aposta moi firme polo emprendemento, con eventos como Ponta Pestor,
moi especialmente tamén, como decía antes, polo emprendemento femenino. Por tanto, a nosa proposta de resolución, eu vou agotar o tempo enseguida, pero a nosa proposta de resolución, como dicía, instar o Goberno municipal a realizar campañas de acción directa e outros acordes para gastar en establecementos local, incluindo unha partida específica no orzamento municipal para tal fin, retomar as campañas promocionais estacionais do comercio local, además de desenvolver outras que o propio sector poida suxerir, porque é verdade que algo que nos solicitaron durante todas estas reunións que tivemos o sector, ofertar desde o Concello de Pontevedra aos comerciantes locais formación específica en competencias digitais e comercio online, algo que se está a facer, o que se estaba a facer ao menos, supoño que se seguirá facendo, sobre todo a través das asociacións de comerciantes, se está dando moitísima preparación, constame que dende APE se estaba dando preparación digital co apoio económico do Concello de Pontevedra, apoiar e visibilizar o emprendemento local, especialmente o emprendemento femenino. E cando digo das aportacións das asociacións, hai dúas que ademais foi a Asociación de Comerciantes da Parda que nos dixeron que pareceron moi novedosas. Por unha parte, deseñar e executar, aproveitando o futuro convenio de colaboración entre o Concello e o Consorcio Zona Franca de Vigo para o desenvolvemento de chan industrial en Pontevedra, un viveiro ou aceleradora de empresas, preferentemente na zona da Parda. Claro, son a Asociación de Comerciantes da Parda que nos piden isto e que nos pareceu ben por la posibilidade de que haxa aí chan e incluso edificios que podan facer isto e, ademais, é unha forma de dinamización económica e social de toda a zona de Pontevedra Leste en xeral, non? E, por último, crear dese viveiro aceleradora algo que nos pediron tamén, que nos parece moi importante, que é unha oficina municipal de apoio ao emprendemento local. Para que? Pois, entre outras cosas, para informar, asesorar, líneas de axuda, comercio, pequena e mediana empresa, e habilitar unha bolsa municipal de aluguer e venta de locales comerciais que pode ofertar ao emprendedor, non? É certo que isto ás veces se fai dende a Consellería de Promoción Económica, o funcionario fai, pero como se fixo ahora coa oficina de cinema, reconvertindo a Pontevedra Film Commission nunha oficina de cinema, pois falamos de algo así, non? Unha oficina municipal de apoio ao emprendemento moi específica. E, por último, solicitar da Deputación Provincial de Pontevedra a colaboración económica coas distintas accións de comercio enumeradas nos puntos anteriores. Pola miña parte, de momento, nada máis. Moitas grazas. Ten a palabra. Grazas, señor alcalde, moi bo día a todas. A verdade é que eu estou de acordo coa señora Blanco e o problema do comercio ou a crise do comercio local é un problema global que afecta a todos os territorios. Pero permítanme dicir que creo que o feito de non ter forzado ou ter facilitado e implementado centros comerciais no centro da cidade foi un pequeno alivio para o comercio local, posto que non poden competir nin con horarios, nin en salarios, nin en prezos, nin demais. Entón, a diferencia de outras cidades que todas e todos coñecemos, nos intentamos protexer o noso comercio local tamén con esas medidas. E falando directamente de comercio local, eu creo que todos e todas as que estamos aquí somos conscientes que dende fai tempo estamos apostando polo comercio local. Concretamente, neste mandato facémolo a través dun plan de activación de comercio e da economía local baseado en 5 eixos. O comercio local, a formación, o emprendemento e a economía creativa, as feiras e os congresos e os convenios con outras asociacións, porque aparte de falar con elas, pois tamén é necesario, e xa o sabe a señora Blanco, porque tamén o facía ela, dotalos de convenios con recursos para que eles e elas poidan facer as súas propias campañas. Todos estes eixos de acción teñen medidas e accións concretas, algunhas delas novas, outras que xa recuperamos e algunhas incluso que a señora Blanco coñece ben porque as impulsou ela mesma. E, como sempre dicimos, o que funciona non se toca. Concretamente, voume deter un pouquiño no que ten que ver co comercio local. Nos o que fixemos foi dividir por sectores a actividade económica e comercial da cidade, diseñando diferentes accións específicas para cada unha delas. Por exemplo, en hostalaría, todos se nos ven á cabeza o Ponte de Tapas, pero neste ano puxemos en marcha Pontevedra Máxica, que son roteiros polos establecementos da nosa cidade con funcións máxicas. Perruquería e estética con Rizando Rizo, por certo, este ano na Galería da Oliva, para dinamizar e visibilizar,
e tamén temos campañas estacionais como a Feira de Primavera en colaboración coa Asociación da Parda, pero estamos, e xa lles adianto en primicia, que sei que isto lles interesa moito, dúas campañas que imos a poñer en marcha específicas do comercio local, unha Boa Vila, Boa Compra e outra a favor do consumo en comercio local durante os venres negros, non os da TVG que censuran vostedes, este que teñen máis que ver co comercial. A nivel de emprendemento, pois citaba a compañeira o Ponta Pestor, pero sen dúbida un dos proxectos máis ilusionantes é a instalación de unha aceleradora de economía social no antigo conservatorio, no que, pois, como comprenderán, tocamos todos os puntos que acabamos de mencionar. E formación, temos a sorte de ter xornadas de formación referentes, como os e-commerce days ou como o Congreso de Marketing Digital Fluor. Somos a única cidade de Galiza que pode ofrecer esta variedade de congresos. E acabamos de aprobar o plan de formación de máis de 80.000 euros, concretamente para o sector da restauración e do turismo. Sobre feiras e congresos, pois me molesteime en recopilar todos os congresos e feiras que se fixeron dende maio do 23, e son a frioleira de 93, que non está nada mal para unha cidade do tamaño de Pontevedra, e en canto a convenios, a parte de a EMPE, Zona Monumental, abrimos con o Espazo COP, con protocolos de colaboración, coa Asociación Galega de Producións Internacionais, co Carlos Oroza, incluso estamos intentando retomar con AGE. Polo tanto, eu creo que temos unha liña clara, pero sí, é certo, e eu confirmo, que no futuro sempre hai marxe de millora, e é moi interesante dous puntos que sinalaba precisamente a señora Blanco: o emprendemento feminino, que me parece un tema que podemos profundizar, e os acordos con Zona Franca. Tamén lle quero agradecer a flexibilidade na redacción, porque creo que é moito máis fácil facer e traballar con certa liberdade, sen liñas vermellas, aínda que eso implique fuxir de certas promesas, titulares ou anuncios de campaña. E antes de anunciar, obviamente, o noso voto favorável, sí que me permito, pois se a señora Blanco entrou co tema dos eslogans e parece que o do PP está claro, eu me permito recordarlle aos pontevedresas e aos pontevedreses que en materia de eslogans que se quede co orixinal e que recorden ese eslogan que nos fixo moi felices a todos e a todas, que era do BNG, polo que, señor Domínguez, está casi todo xa inventado, que era Pontevedra, capital de futuro. Conseguímolo, temos unha política comercial á altura das expectativas das pontevedresas e dos pontevedreses, e estamos dispostas a empezar a traballar xa co PSDG para seguir traballando nesta línea. Grazas. Señora Gulías, algunha outra intervención? Si non, sí, señora Crespo, Tobillo. Que non te vía aquí. Ten a palabra. Bos días a todos. Sinto comunicar, antes de nada, que vou falar en castelán a contestación da moción, porque sinto-me máis cómoda. Sabedes que normalmente tamén falo galego, pero dada ás veces estas pequeñas tiranteces que hai no pleno, sinto-me máis cómoda falando en castelán. Eu vou pasarme ao castelán. Intervengo hoy en nombre del Grupo Municipal del Partido Popular para fijar nuestra posición en esta moción sobre dinamización del comercio local. Quiero empezar por decir algo muy claro. Nadie discute que el comercio de Pontevedra necesita apoyo, y tampoco vamos a negar que la moción que trae hoy el Grupo Socialista parte de un diagnóstico razonable. Crisis del pequeño comercio, competencia online, relevo generacional. Ahora bien, una cosa es el diagnóstico general y otra muy distinta es que las medidas que se proponen respondan de verdad a la realidad de Pontevedra. Hablemos un momento de esa realidad. En nuestra ciudad, en los últimos años, han cerrado cientos de locales. Han aumentado los bajos vacíos en las principales calles. Estamos viendo cómo muchos bajos comerciales pasan a un uso residencial. El comercio de Pontevedra tiene problemas muy concretos. Todos los conocemos: bajos vacíos y caros, licencias lentas para abrir o reformar, presión fiscal que aprieta a autónomos y microempresas, dificultades de aparcamiento y de transporte desde barrios y parroquias,
falta de relevo generacional en negocios históricos y la necesidad de una mayor coordinación con el tejido asociativo. Y si no se entra de lleno en estos temas, estaremos tocando la superficie, pero no las necesidades reales del comercio local. Y dicho esto, me gustaría hacer 3 matizaciones en la moción que presenta el Grupo Socialista. Primero, ignora o no menciona el gran ecosistema de ayudas y servicios que ya existe. A nivel económico, la Xunta de Galicia pone a disposición de todos aquellos empresarios y autónomos cuotas cero, ayudas para iniciar negocios, ayudas para conciliar, ayudas para el relevo generacional, incluso ayudas para que puedan abastecerse de envases ecológicos en sus establecimientos. A nivel provincial, la Diputación también tiene una red, la red SmartPeme, que es una red impresionante de competencias digitales. Yo he sido usuaria hace 10 años y, de hecho, en el gobierno de Carmela Silva fue en esa época en la que desde que yo conozco, y he hecho un seguimiento porque aún a día de hoy sigo utilizando ese servicio. El Grupo MOVE también, otros programas de asesoramiento, formación. También la Cámara de Comercio, que hace diagnósticos gratuitos en los puntos de venta, programas de digitalización, acciones de dinamización comercial, etc. Es decir, en la moción del PSOE que leemos, formación digital, Viveiro, oficina municipal, campañas, en ningún momento se explica cómo se va a coordinar esas medidas con lo que ya hace la Xunta, la Diputación, incluso la Cámara de Comercio. Hay un riesgo evidente, que es acabar duplicando servicios, repartiendo recursos en estructuras pequeñas y generamos más confusión que soluciones. Como segunda matización, observación que quiero hacer a esta moción es que creo que las asociaciones deberían estar en el centro de esas medidas, porque se hace un pequeño matiz en el punto B que pone retomar as campañas promocionais estacionais do comercio local, ademais de desenvolver outras que o propio sector poida suxerir. No, señores, es que quien más conoce lo que necesita el comercio son las asociaciones. Yo creo que las tenemos que poner en el centro. Asociaciones, centros comerciales abiertos, asociaciones de empresarios, las asociaciones del mercado de abastos e incluso el mercado ambulante, que también tiene cosas que decir. Con esto, ¿qué va a pasar? ¿Qué va a pasar con ellos? Porque si los quitamos del tablero, van a acabar desapareciendo. Y yo creo que nadie quiere eso. Y si metemos más presupuesto en hacer otras cosas, ¿qué va a pasar con el presupuesto que tienen ahora mismo las asociaciones, los convenios que, como bien decía la señora Gulías, tienen asignados con ellos? Y por último, en esta moción a mí me falta un calendario, me falta concreción, no se fijan plazos orientativos, no se definen prioridades, porque hay acciones que van a ser a corto plazo, otras a medio plazo y otras a largo plazo. Creo que no se habla de indicadores. ¿Cuántos comercios queremos que se adhieran a este bono comercio? ¿Cómo se va a articular? ¿Cuántos locales vacíos queremos ayudar a ocupar en 2 o 3 años? ¿Cómo vamos a medir el impacto de la formación digital o las campañas? En resumen, como decía también antes la compañera Hermo, vamos a apoyar esta moción porque siempre vamos a estar del lado del comercio, por supuesto, ¿no? Pero creo que habría que darle más contenido, creo que habría que concretar más y darle un poco más vuelvo a repetir, de contenido. Y nada, reiterando nuestro apoyo. Lo que queremos desde el Grupo Municipal es que haya más persianas, más proyectos nuevos que persianas bajadas, por supuesto. Muchas gracias. Moitas grazas, señora Crespo. Señora Blanco, ten a palabra. Bueno, vamos a ver. Primeiro, señora Gulías, moitísimas grazas pola súa resposta. A verdade é que, salvo error ou omisión, solemos entendernos bastante ben.
Supoño que porque as dúas sabemos do que falamos, porque fomos concelleiras de promoción económica e non falamos, ou é agora concelleira de promoción económica en FUN, e non falamos de memoria. É certo que digo o tema do centro comercial, pero especificamente hai que ir máis alá, de decir, non o centro comercial en Pontevedra para non facer dano ao pequeno comercio, o comercio de proximidade noso, pero hai que ir máis alá. Estou de acordo con todas as campañas que dixo, entre outras cousas, porque a maioría, moitas das que dixo, xa se facían incluso antes de que estivera eu, ou as mantiven, amplíen algunhas e siguen facéndose. Señora Crespo, cales son as propostas do Partido Popular, entón? Porque non me quedou claro, non sei se fixo unha emenda ou non a fixo. Creo que non, entón... Déjame acabar. Non sei se fixo unha emenda ou non, creo que non, porque non está presentada, co cual está moi ben os brindis ao sol, pero as propostas do Partido Popular seguimos en velas. Ninguna moción do comercio que non se fixo, ni con emendas a esta moción que tampouco fixo. Cando fala do ecosistema de axudas da Xunta, da Diputación e todo eso, pareceme moi ben, pero, insisto, xa se nota que estamos en campaña electoral, porque eu estou falando dunha moción para a Concellería de Promoción Económica, por iso non falo de outra cousa, non falo nin de licencia, non falo para a Concellería de Promoción Económica, que sei ben a que se dedica, vostede debería sabelo tamén, e cando me fala de Smart PM dos programas da Diputación xa me pega a risa, porque claro, Smart PM non é por nada, pero é gracias ao bipartito PSOE, PSDG-BNG, que vostede tamén nombrou a Carmela Silva. Ben, claro, cando me di que lle falta, non sei se refire a este bono comercio que vostede dixo, estaba na foto polo menos, cando fala que fai unha semana, unha cousa así, vin na prensa, non sei se refire a ese tipo de concreción, pero claro, se se refire a ese tipo de concreción, xa lle digo que a concreción está moi mal feita, porque o orzamento para bono de comercio é máis que o orzamento de Concellería de Promoción Económica. É dicir, choca radicalmente co que acaba de dicir vostede. Se nos facemos ese bono de comercio, se a Concellería de Promoción Económica, eso ten que contestar a Concelleira. Pero eso yo digo, porque pareceume increíble que se mande un bono comercio con un orzamento superior ao orzamento de promoción económica. Entón, se lle pregunto a vostede, a mesma pregunta que me fixo vostede a min, onde quedan as axudas para as asociacións? Que parece que critica, pero vostede sabe, tanto máis que eu, que dende a Concellería de Promoción Económica hai convenios con todas as asociacións, incluído con APE, verdad? Estamos de acordo. Asociacións de mercado en plural non, porque hai unha ahora mesmo. Incluso con a Asociación de Venta Ambulante. Como que incluso? A Asociación de Venta Ambulante ten moito que dicir tamén cando se fala de comercio. Eso yo digo eu, que teño na casa. Hai moito que dicir. E, ademais, claro, con esta dicotomía en que tamén teñen que hoxe din si feria no centro, mañán non, pasado si outra vez, hasta que aos de venta ambulante que son do PP lle chaman a orden, pois se lles olvida a Asociación de Venta Ambulante. Pois non, a Asociación de Venta Ambulante ten moito que decir tamén, como calquera asociación de comercio. Entón, dígame, de onde saca despois o orzamento a Concellería de Promoción Económica para todas estas cousas que dixo despois? Entón, cando se fai unha aposta tan arriesgada como decir bono de comercio a bombo e platillo, de verdad, eu digo yo como un consello casi xa de amiga, fagan ben as contas. E de verdade, non se deixe arrastrar polo señor Domínguez, vostede sabe moitísimo máis de comercio que todo o Grupo Municipal do Partido Popular. Non se deixe arrastrar por él, por facer unha cuestión de tipo electoral, se yo digo de corazón, nada máis. Moitas grazas, señora Blanco. Señora Gurías, señora Gurías, ten a palabra. Bo día a todas de novo. Ten razón a señora Blanco, non se entendeu moi ben cal era a proposta do PP. Pareceume entender que vostede o que quería era máis orzamento para as asociacións empresariais e menos para a liña de acción do Concello. E, en todo caso, permítame dicirlle que iso queda moi pouco estético sendo vostede representante dunha asociación empresarial. Queda pouco estético. Solamente lle lo digo por si quere algo. En canto aos baixos vacíos, sempre me gustou esa forma de reivindicar milloras para o comercio local e para a economía local sin ningunha proposta absolutamente, pero sacándose fotos diante dos baixos vacíos. O señor Domínguez é un especialista. O problema fixo o máis recente, se non me equivoco, o señor Domínguez seguro que sabe, en Máximo Duty. O que pasa é que cando se volve a lugar e se volve a poñer en marcha non vai facer a foto. Debe ser que primor a perfumería non lle presta. E botei moito en falta a foto no restaurante do museo, que tamén pechou. Non sei se iso tamén sería por culpa de Lores, que seguro que sí. E fíxese, esperaba eu algunha resposta, digo eu, dicindo, oiga, nos aquí nesta Pontevedra del futuro temos a millor das propostas, que son esos bonos comercio que eu entendo que un pouquiño, vistos polo miúdo, lle den un pouquiño de vergonza. Porque eu pensaba, non?
Aparte do presidente da Xunta de Galicia, que vostede citou, e equipo de goberno, aparte do alcalde e equipo de goberno, a vostede cree que hai alguén máis por aquí que teña capacidade de xestión, que poida poñer en marcha algunha medida concreta? A ver si entre nós, todos, pedimos por aí, home, porque hai o señor Domínguez, que é capaz de poñer millóns a cascoporro, a millón por mes, ou incluso subir os orzamentos de maneira espectacular para esta cidade, de 28 a 32, segundo día, seguro que pode poñer en marcha algunha medida concreta. Dicía yo Demetrio co tema das bibliotecas, anímense, home, deixen de facer propostas electorais, non esperen o futuro, o momento é xa. E se teñen capacidade de tantas ideas, estaríamos encantadísimas de debatilos e traballar con vostedes. O problema é que son vostedes máis desa xeración que de facer, bastante máis desa xeración e que facer. E a mí non me extrañaría que no próximo pleno nos traigan unha proposta de un cheque o portador para cada pontevedrés e pontevedresa por 500 euros. Deixense de historias e de o señor Domínguez xa compra. E a próxima moción debatiremos sobre o cheque que quere o señor Domínguez para que así, polo menos, lle vote alguén. Grazas. Algúnha outra intervención? Creo que non. Sometemos o punto. Sí. Señora Crespo, ten a palabra, que non estaba aquí metido. Ahora está. Bueno, ¿ves como yo tenía que hablar en castellano? Creo que desde el Grupo Municipal del Partido Popular no venimos a crear ahora mismo, ahora casi ya al final, controversia, sino que venimos a apoyar esta moción, como ya lo dije en mi anterior intervención. Solamente pues matizar pues tres cosas básicas que yo creo que no es nada alocado, sino que realmente pues nos faltan las asociaciones, nos falta que haya coordinación, porque lo que no podemos es duplicar servicios. Simplemente es coordinar, dejar a las asociaciones en el centro, que son las que más saben de comercio, y nada más, no es generar ninguna controversia. Los números a veces cada uno los hace como... en pleno se hacen los números a veces a la ligera, pues a lo mejor con ese dinero que se ha perdido entre juzgados y aquí y allá, pues a lo mejor ya tendríamos esa partida para los bonos. Pero si nos hace falta, yo solamente pediría concreción, para finalizar, concreción y darle un poquito más de contenido a la moción, pero por supuesto siempre vamos a estar al lado de todo lo que tenga y que favorezca el comercio. Nada más y muchas gracias. Gracias, señora Crespo. Señora Blanco, para pechar xa está, sí. Non, rapidamente para pechar. De verdade que o portavoz municipal do Partido Popular é vicepresidente da Deputación? De verdade? Porque non ten nin idea de xestionar. Agora é que haberá máis diñeiro en promoción económica se non hai xuicios de expropiación, entendo que se refiren. Eu de verdade... que salgo alucinada de cada pleno que temos. De verdad, non, pero de verdad, estudien, de verdad, teñen tempo, porque poden presentar 4 mocións e presentan 2 con sorte. O sea, que creo que para 11 concelleiros e concelleiras que son, teñen tempo para estudiar e traballar, o 3, bueno, dame o mesmo, can que pericán. Eran 3, presentan 2, non vai a ser. Bueno, pois teñen tempo, para estudiar e de verdade saber como se xestiona, porque eu entendería que moitos dos que están aí nunca xestionaron e non saiban como é o tema. Concho, vicepresidenta da Diputación de Pontevedra, madre mía, é que é unha tras outra. Dito isto, non estou enfadado, meu carácter, señor Domínguez. Pontevedra de futuro. E como é Pontevedra de futuro, imos esperar ao futuro para ver as propostas do Partido Popular para o comercio. A nos interesa a Pontevedra do futuro, pero tamén nos interesa a Pontevedra do presente. Así que grazas a ambos grupos políticos por votar a favor, porque eso redundará positivamente no tecido social e económico da cidade. Moitas grazas. Moitas grazas. Sometemos o punto a proposta do Partido Socialista ningún, abstención ninguna, votos
A favor, apróbase por unanimidade. Pasamos ao punto número 8, coñecemento de resolucións e decretos. Algunha intervención? Non hai. 9, dación de conta do estado de execución de gastos e ingresos referido ao terceiro trimestre de 2025. Tampouco. Punto 10, dación de conta dos listados a que fai referencia o artigo 4 da Lei 15 de 2010. Tampouco. Dación de conta da información suministrada á Oficina Virtual para a Coordinación Financiera coas entidades locais referido ao terceiro trimestre de 2025. Estimación de pecha 31 de decembro. Alguna intervención? Non. Dación de conta da resolución do Conselleiro de Goberno delegado da Área de Mellora Urbana relativa á aprobación da tarifa pola utilización do transporte en taxi no Concello de Pontevedra para o ano 25. Non hai intervención. E pasamos ao punto 13, preguntas. Unha pregunta. Señora Pardo, ten a palabra. Van a ser dos preguntas. Dúas. En el pleno de junio del 25 aprobamos con los votos a favor del PSOE y del Partido Popular la creación de una comisión especial del Pleno para tratar y hacer un seguimiento de los problemas de convivencia de Pontevedra. Entonces, que estaría integrado pues, por los grupos municipales, por las autoridades pertinentes en la materia y por los vecinos, entre otras personas. Y 5 meses después pues, no ha sido convocada esa comisión que fue creada en el Pleno de junio del 2025 y queremos saber cuándo se va a proceder a convocar esta comisión especial aprobada por el Pleno. Fai a segunda e contestamos. Son as dúas para mí? Sí. Pois? Porque en octubre del 2025 solicité por registro se me entregase la copia íntegra de un expediente de protocolo de violencia laboral que se había aperturado dentro del Concello. Se me dio una respuesta en la que se me respondía a una serie de cuestiones que también había efectuado, pero en relación a la entrega de la copia del expediente se me respondía que tenían que solicitar un informe al delegado de protección de datos para saber si podía tener acceso o no a la copia íntegra del expediente. La pregunta es si se ha solicitado ese informe de protección del delegado de protección de datos, cuál ha sido la respuesta que les ha dado y la necesidad de la petición de tal protección, porque tengo la misma condición de concejal que tienen ustedes y, por lo tanto, pleno acceso a dicho expediente que se me denegó amparándose en la necesidad de petición de un informe. Y, en segundo lugar, el ruego es que haya máximo respeto y transparencia cuando se inicia un protocolo de acoso de violencia en el trabajo. Por lo tanto, el ruego es la transparencia con respecto al mismo en lo que a los representantes públicos se refiere para que estemos informados desde el minuto 1 y de las medidas que se están adoptando. Muchas gracias. Aí vai. Grazas, señor alcalde. No que ten que ver coa comisión, estamos mirando a súa virtualidade e a oportunidade de ter que chamar a según que axentes ou a policía a esas comisións e a súa constitución en base a iso. Tamén me gustaría ver se se convoca na cidade de Ferrol, que ten bastante máis inseguridade, a ver que camiño levan e de que maneira se convoca. En todo caso, miraremos, como digo, a maneira de poder facelo da mellor maneira. Con respecto á segunda cuestión, fai pregunta e fai rogo, non? Ben, no que ten que ver coa pregunta, sin ningún problema, contestouselle puntualmente. Eu mesma chamei, porque non estaba nesa comisión, se lle contestou como estaba esa cuestión e, efectivamente, se lle pediu o informe ao delegado de protección de datos, contestou e tiña entendido que xa se lle trasladou toda a información que era posible a ese respecto, senón mirarei se está parado a contestación en algún sitio. En todo caso, se fixo un relatorio exhaustivo anonimizado das cuestións e dos pasos que se levaron a cabo neste sentido.
e dicirlle que neste momento non está rematado e resolto o procedemento de acoso laboral interno, que é o que está aberto. Para contextualizar e para quen non o saiba, é un problema que xurdiu na policía, non sei se o citou xa, que xurdiu na policía por uns horarios no que unha afectada puxo de manifesto a súa disconformidade co horario que se lle puxera unha vez que promocionou de Policía de Base a oficial e se fixo un chamamento para que se incorporase ás quendas habituais dos mandos. Considerouse que isto era incompatible coa súa conciliación e en consecuencia, se presentou por parte da afectada unha denuncia por esta cuestión, pola conciliación e, posteriormente, por acoso laboral. Quero dicir a este respecto e para que quede claro que este Goberno actuou con escrupuloso respeto e inmediatez con esta cuestión, polo delicado da cuestión e pola importancia que lle damos e porque nos poñemos na parte e na piel da afectada. Polo tanto, anulouse e deixouse sin efecto ese chamamento e todos os posteriores en tanto non fose resolto o expediente que estaba aberto de conciliación laboral. De maneira paralela e con carácter inmediato, abriuse o protocolo de acoso laboral interno para dilucidar esta cuestión coa maior independencia e discreción por parte deste Goberno, precisamente polo que vostede mesma dixo, de trato con moito, como digo, respeto e discreción, quería decir, que non me salía. E así actuamos. Xa digo, absoluta transparencia, eu xuraría que xa se lle trasladou e se notificou, se non é así, nos vindeiros días. Correcto, porque non está aínda pechado, aínda non hai resolución e foi o que se nos recomendou por parte do delegado de protección de datos que se anonimizase e se pasase relatorio de todo o que se estaba facendo sin a información concreta da persoa afectada. En todo caso, estamos en contacto. Si lle podemos dar acceso e en canto poidamos, de verdade que sin problema ningún, porque o que queremos é que se solucione da mellor maneira para a persoa afectada e para o bo funcionamento da policía. Moitas grazas. Grazas, señor alcalde. Bueno, seguindo coa pregunta ao rogo do Partido Popular, que acaba de contestar a señora Villaverde, que entendemos que non é correcto todo o que contesta, que además queremos decir que esa policía local non é un ente abstrato, senón que está aquí ahora mesmo no pleno. O Grupo Socialista roga que se investigue e analice de xeito rigoroso e independente a denuncia de acoso laboral presentada por unha policía local, a que se lle returou aparentemente sen unha justificación clara e obxectiva o dereito á conciliación familiar do que viña gozando dende hai anos, pese a ter aínda nenos pequenos en idade escolar. E, ademais, que se resolva de xeito inmediato dita denuncia, garantindo sempre o dereito á conciliación dos traballadores e das traballadoras da Policía Local e a igualdade de trato entre todos eles e elas, especialmente entre as mulleres e os homes, que sería algo que xa non teníamos que decir, porque, bueno, estamos falando de palabras maiores, estamos entendo, cunha corporación municipal feminista, nada máis. É un rogo, polo tanto, non teño nada que contestar, pero, en todo caso, insistir no que se dixo na resposta anterior á señora Pardo. Está xa aberto desde o primeiro momento protocolo de acoso laboral interno do Concello de Pontevedra que se resolverá o máis áxil posible e concordo coa señora Blanco que efectivamente é unha preocupación deste Goberno. Se non hai... Señor Fariña. Para pechar, nunca mellor dito. Bo día a todos e a todas, ainda que sexa tarde. Un pequeno rogo para... Bueno, un pequeno, non tan pequeno. Para a Concellería de Educación. Vimos este fin de semana con preocupación as inundacións que se produceron no CEIP a Xunqueira. Inundacións das que xa sabíamos, e tanto é así
que nos acordos orzamentarios entre este grupo e o seu grupo se comprometeron obras para paliar mínimamente estas inundacións. O que o rogo consistiría en pedir a agilización desas obras xa comprometidas co Goberno Municipal para paliar polo menos o paso do colexio, o pabellón e o comedor. Apoiar tamén dende aquí, aproveitar o sitio no que estamos para apoiar a AMPA e a Dirección do CEIP da Xunqueira nas súas demandas e urxir a Xunta de Galicia a unha reforma integral do CEIP Xunqueira 1 para paliar definitivamente estas inundacións que ano tras ano están a suceder. Nada máis, moitas gracias. Grazas, moi brevemente. Eu, aproveitando a intervención do señor Fariña, quixera darlle os parabéns aos servizos municipais, tanto a OTA como a Odmalles, pola coordinación entre eles e ao labor sobre o terreo da Brigada Municipal e dos bombeiros que estiveron traballando no colexio dende o venres en canto se produciu este asolagamento. Por suposto, as obras comprometidas vanse facer e existía unha boa diagnose no Concello do que ali acontece porque foran previamente os técnicos municipais facer medicións no propio patio para esas obras das que falaba o señor Fariña. Parece que o problema destas inundacións é fundamentalmente que o patio está máis baixo que a capa freática e que o ximnasio e o comedor aínda están máis baixos que o patio, co cal é de unha complexidade importante que non vamos a darlle aquí solución. Pero o que si sabemos é que casi calquera problema de enxeñería pode solucionarse, case, supoño, algunha vera que non se poida, e que as obras que haxa que facer aquí teñen que ser novas. Por lo tanto, correspóndenlle á Consellería e non a este Concello, que o que corresponde é o mantemento que procuraremos facer o mellor que saibamos. E non quixera esquecerme tamén de que ese día falei co propio director e hai que felicitalo pola súa entereza e pola claridade nas solucións que había que adoptar diante deste problema. Gracias. A todos e a todas, e levántase a sesión.